Polo que comentan noutras zonas de Galicia, moitísimas gracias por achegaros ata aquí. O que é o primeiro debate en materia de igualdade que se vai realizar na comarca da Mariña, posiblemente sexa o único que se fixo nestes últimos anos, un dos poucos, se cadra o único tamén que se fai no conxunto de Galicia, e vos aseguro que é unha materia que, por desgracia, non se traballa demasiado nos debates no conxunto do Estado, polo que o Observatorio e tamén vos podedes estar contentos e orgullosos de que unha iniciativa así parta dende a comarca da Mariña e parta dunha xente que está traballando, que está facendo cousas como é o Observatorio da Mariña pola Igualdade. Comentábamos que algo do que non se debate habitualmente é cando unha cuestión como é a igualdade, que afecta a metade da poboación mundial, non se debate de maneira cotiá, é que vivimos un anacronismo tanto histórico como social. E tratar de paliar, na medida do posible, dentro do ámbito comarcal, ese anacronismo é o que fai o Observatorio coas súas actividades e o que quere facer tamén con este debate. É un debate o que están convidadas as tres formacións políticas con representación no Parlamento de Galicia, as súas organizacións xuvenís, que quere ser un debate didáctico, de aí que a participación sexa neste caso delas, pero sobre todo sexa tamén vosa. Elas van falar sobre 4 bloques que se lles propuxeron, terán 5 minutos aproximadamente para falar sobre eles, e logo o turno pasará ao vosso lado, pasará a preguntar, a inquedanzas, a curiosidades, a cuestións que queden no tinteiro e que lles queirades plantexar. Os temas que o Observatorio da Mariña da Igualdade propuxo para este primeiro debate da igualdade que se celebra, como os comento, na Mariña, son a muller no ámbito da política, a muller, a política e a igualdade, a aplicación práctica das políticas da igualdade, a mocidade e a violencia machista e, por último, un tema que afecta a cuestións legislativas aquí en Galicia, como é a Lei de Familia, que dentro de pouco tempo comezará a debaterse no Parlamento de Galicia. Paso a presentaros as tres persoas que me acompañan esta mañá nesta mesa. Á esquerda está Leticia Seara, ela é secretaria xeral de Xuventudes Socialistas de Lugo, organización do Partido Socialistas de Galicia, organización moza do Partido Socialistas de Galicia. No centro, Iria Boia, secretaria xeral de Galiza Nova, a organización da mocidade do Bloque Nacionalista Galego, e aquí á miña esquerda Susana Rodríguez, coordinadora de Igualdade de Novas Xeracións Galicia e secretaria de Relacións Institucionais a nivel estatal da formación juvenil do Partido Popular. Ben, como vos comentaba, o primeiro tema sobre o que imos falar é a participación da muller no eido da política. Eu quixera introducirvos este tema con tres datos numéricos que afectan á comarca da Mariña. No Partido Xudicial de Mondoñedo, que pertence, por exemplo, Burela, o concello onde nos atopamos, e os concellos todos costeiros da Mariña, incluso algún que non é costeiro, como Río Torto, a Ponte Nova, ou, por exemplo, Mondoñedo, a Pastoriza, presentanse 59 candidaturas. Desas 59 candidaturas, tan só hai 11 mulleres á fronte desas candidaturas. Eu teño por aquí, se queredes botar e despois un ollo, a listaxe completa das candidaturas. A presenza das mulleres é moi escasa, e cando se dá, na maior parte das ocasións, fanse trucos como, por exemplo, colocar homes nos postos titulares e despois ocupar as mulleres nos postos suplentes, co cal é complicado que vayan a acceder á vida política de maneira activa. Entón, o que vos quero plantexar é o seguinte: os partidos políticos, as formacións que concorren aos comicios electorais, empregan a cuestión das cotas por unha cuestión de compromiso ou simplemente por unha cuestión de cumprir a legalidade. E outra cousa que quizáis é un debate máis xeral, pero que entronca directamente co que imos falar nesta mesa. Está a política, están os horarios da política pensados para a muller, para o que neste momento ten a muller entre mans. Hoxe estamos aquí, é un sábado pola mañá, moitas mulleres teñen que cuidar das crianzas, teñen que cuidar da xente dependente. Están preparados os órganos do partido para asumir que as mulleres accedan ao poder? Se vos parece, comezamos de esquerda a dereita, comezamos agora por Leticia e despois imos turnando, vale? Vale, pois moi bons días a todos e a todas. Eu quero agradecer ao Observatorio da Mariña pola Igualdade que conte con Xuventudes Socialistas de Galicia para estes actos, que ademais me parecen que son necesarios, porque non nos podemos olvidar de que
a realidade española, o machismo na realidade española está presente día a día. Mirade, se falamos de políticas e muller, eu quero empezar por unha cita textual do señor Feijóo, o señor presidente da Xunta, no seu discurso de investidura. Decía ele: traballaremos arreo para dar cumprimento non só a un imperativo legal, senón a toda unha obriga ética. Avanzar cara a unha sociedade na que a igualdade entre os homens e as mulleres sexa realidade. Esa realidade actualmente todos coñecemos que é ben diferente. A política da Xunta neste aspecto son, a parte de inacción, continuos ataques. Sabedes que durante os 2 anos que, nos últimos 2 anos do goberno de Ouriño, do PSDG-PSOE, se impulsaron multitude de medidas que pretendían que a igualdade efectiva das mulleres neste país, pero isto agora non é así. Sabemos que os orzamentos para a igualdade se reduciron drásticamente. Vimos de aprobar agora unha lei de familia que bueno, falaremos despois dela, pero eu penso que é de outros tempos. Igual do século XIX estaría ben, pero nestes tempos non me parece máis adecuado. Ademais, non creo que desde o goberno da Xunta se pretenda a consecución dunha igualdade efectiva de dereitos entre as mulleres e os homens. O que a mí máis me sorprende, se me permitides esta reflexión, é unha reflexión personal miña, pero se un presidente da Xunta, cando vai a formar o seu primeiro goberno, non representa, non obedece a lei de paridade que tanto nos levou ás mulleres conseguir, me parece que ese goberno é ilegal. Me parece que non pode mirar directamente a cara das mulleres deste país e dicirlle: eu estou traballando pola igualdade efectiva en dereitos e obrigos de mulleres e homens. A parte, son innumerables os casos. Reducimos os orzamentos das oficinas de benestar, acabamos cas unidades móviles de detección precoz do cancro de mama. Que máis? Suprimimos o Servicio Galego de Igualdade. Reducimos a contía e criterios de concesión de subvencións aos centros de información da muller. Reducimos un 79% as partidas para a igualdade. Un 79%. Eu penso que por un tema de igualdade non se pode xogar. Se estamos nun tempo de crise, e é verdade, hai que aplicar a austeridade, pero en igualdade non se pode aplicar a austeridade, porque se dende anteriores gobernos progresistas se pretende que esta consecución de dereitos polas mulleres sexa efectiva, sexa real, e nos estamos reducindo as partidas orzamentarias nun 79%, para levar a cabo medidas fai falta vontade, pero tamén cartos. O forren vostedes noutras cousas, pero na igualdade non se pode forrar. Ademais, paralizamos as medidas recollidas na Lei do Traballo e Igualdade das Mulleres en Galicia. Paralizamos as medidas recollidas na Lei Galega de Prevención e Tratamento Integral da Violencia de Xénero. Isto xa me parece bastante máis grave. Con isto sí que non se pode xogar. Sabedes que, pola contra, vamos a poñer sobre a mesa 2 modelos distintos. Xa indo para atrás, non vamos a ir para atrás no anterior goberno progresista da Xunta de Galicia, senón que nos vamos a centrar no goberno de José Luis Rodríguez Zapatero, cando no 2004 aprobou a Lei Integral de Tratamento contra a Violencia de Xénero. Aquí isto non se está a respectar. Paralizamos todas estas medidas. Estamos xogando coa morte de moitas mulleres, e moitas delas son mozas, e cada vez sabemos, e despois falaremos disso, que cada vez a violencia machista empeza en xente máis nova. Ademais, desde a Xunta de Galicia se está impulsando unha iniciativa legislativa popular, que é a Rede Madre, que é unha iniciativa privada que pretende, como vos diría,
converter as mulleres como en amas de cría e que atendan os seus dependentes, sirvan para carretar os fillos dos seus maridos, pero que nin se lles ocurra decidir sobre o que queren facer, sobre a súa liberdade de decidir se las queren abortar ou non. Eso xa non entra. Non podemos entrar a debatir eso porque xa non nos damos por suposto. A única alternativa válida sería: usted como muller debe ter o seu fillo, carretalo para o seu home e despois faga usted o que lle parece na súa casa. Ou polo menos eu é o que entendo. Leticia, teríamos que ir rematando, por favor, e deixamos xa o turno a Iria. Sí, como non, despois do tempo reto. Despois continuamos un poquinho máis. Iria Boi, por favor. Ben, moi bo día a todas e a todos, moitas grazas por estar aquí, porque parece que, bueno, un sábado pola mañá, en plena campaña electoral, pois falar de temas de igualdade, pois bueno, a xente non está moi habituada, e a verdade é que, bueno, pois é de agradecer, e en concreto a min gustaríame agradecelo significativamente ao Observatorio da Mariña pola Igualdade, porque, bueno, é unha organización que traballa dende un ámbito moi próximo para tentar que estes temas se vayan introducindo na mentalidade das persoas de cara a conseguir transformar unha sociedade que leva moitos anos soportando unha carga machista moi importante. Eu procurarei dar resposta á pregunta que se formulaba inicialmente, porque, bueno, saíron moitos temas e tamén me gustaría opinar deles. Mais, en todo caso, sobre a pregunta que se formulaba, eu creo que nestas eleccións municipais, pola importancia que teñen e polo foco que está posto nelas, sí que saltan á vista dados moi importantes que antes comentabas, Suso, a nivel da vosa comarca, pero en concreto tamén a nivel de toda Galiza, pois os datos tamén son bastante escalofriantes. Eu en concreto teño os datos de todas as forzas políticas, das mulleres que encabezan listas en toda Galiza, e en concreto no Partido Popular son 37 mulleres as que concorren ás alcaldías no noso país, no Partido Socialista 69 e no Bloque Nacionalista Galego 77 mulleres, entre elas pois a nosa candidata en Burela. A verdade é que con este panorama o que se demostra é que aínda nos queda moito por avanzar. Hai organizacións que sí que levamos avanzado bastante nese terreo e en concreto estamos en mellores posicións que outras forzas políticas, pero en todo caso eso non é suficiente. Hai dende uns anos aprobada a normativa legal que establece uns mínimos a hora de conformar candidaturas que en concreto no Bloque Nacionalista Galego xa eran de cumprimento nas nosas candidaturas electorais antes de que fora recollido por lei. O Bloque Nacionalista Galego tiña aprobado, dende antes de que fora unha obrigatoriedade legal, a existencia de cotas para a visibilización das mulleres. Nos entendemos, cando defendemos as cotas e cando defendimos que se recolleran con rango legal, que nunha situación desigual o que hai que poñer en mecanismos para corrixir esa desigualdade. Se obviamente as mozas, as mulleres, temos unha invisibilización no que é a vida pública e social e especialmente no ámbito político, podemos falar do ámbito económico, do ámbito dos medios de comunicación mesmamente, veremos que se non poñemos medidas correctoras para tentar visibilizar as mulleres non estaríamos falando doxe termos candidaturas electorais nas que en cada tramo de 5 houbera mulleres. Entón, a verdade é que para nós máis alá dun compromiso legal é un compromiso real coa igualdade. Cremos que é o camiño para tentar corrixir unha eiva que ven lastrando a sociedade galega xa dende hai moitísimos anos, e creemos que obviamente isto non vai a ser factível e non vai a ter os resultados esperados se non se comeza dende o máis inmediato.
Nós creemos que, especialmente nun contexto de crise económica, se sigue a cuestionar o papel das mulleres na vida social e pública. Se sigue a cuestionar o rol tradicional das mulleres para ficarmos en ámbitos da vida privada, da vida familiar. Se sigue vulnerando a nosa capacidade para tomar decisións en función da nosa propia autonomía persoal, en función do que nos acreditemos e non de outro tipo de instancias alleas ás propias mulleres. E, obviamente, laminar todo ese tipo de pasos e, en concreto, laminar a nosa autonomía mesmo económica, o que imposibilita é que as mulleres poidamos ser suxeitos activos na participación pública, na participación na vida política e, en concreto, que, por exemplo, un ámbito como a política moi masculinizado aínda, pois non se adapte realmente ás necesidades que temos as mulleres. Non existe, por exemplo, intento dar resposta á segunda pregunta porque eran moitas cousas, a verdade, non existe a día de hoxe pois unha maior feminización do ámbito público, da política e das propias institucións, porque eses pasos previos que antes comentaba, ese cuestionamento do rol tradicional, esa autonomía personal, esa autonomía económica non está superada e, polo tanto, as mulleres non poden exercer esa posibilidade de ser suxeitos activos no que ten que ver coas cousas de todos e todas, que, a fin e ao cabo, é tamén a cuestión política. Iria, continuamos despois, deixámosla aí, continuamos con Susana. Bueno, ante todo, bos días, moitísimas gracias ao Observatorio da Mariña pola Igualdade por invitarme a este debate. Bueno, eu contestando un pouco das políticas que levamos a cabo en Novas Xeracións de Galicia, eu son a coordinadora de Igualdade, e nós o que queremos promover son os valores da liberdade, da igualdade, e que as mulleres teñamos a nosa cuota de poder, no que non solamente nos ámbitos da política, sino tamén a nivel social, económico e demais. Sí que é verdade que temos unha gran labor para facer dende Novas Xeracións de Galicia, sobre todo no meu caso, temos que ir loitando para conseguir o que son un pouco as nosas cuotas. Nos non creemos nunha... A ver, na lei de cuotas está moi ben, o que pasa que nos creemos nas persoas, na súa capacidade, un pouco en contestación ao que falaba Leticia en canto a que o goberno de Feijóo debe ser, o peor dos gobernos posibles por haber en canto a materia de igualdade. Pois dicir que dende o Partido Popular de Galicia temos unha Secretaría Xeral de Igualdade que é a que leva a cabo as materias de igualdade e, en canto a recortes en igualdade, se entras na página web da Secretaría Xeral verás que si dan axudas para as mulleres que son víctimas de malos tratos. Estánse a facer un montón de subvencións e axudas ás universidades para que fagan estudos e se impliquen no que as mulleres na vida das universidades e facer políticas por e para a igualdade. Despois tamén, dentro de Novas Xeracións, creemos na igualdade de dereitos entre homes e mulleres como unha necesidade esencial da nosa sociedade. Que tamén creemos no dereito á maternidade, porque creo que é algo que temos que elexir as mulleres e que creo que é un dos dereitos que debemos ter. En canto que ao Partido Popular en xeral é un partido que non está de acordo coa igualdade e demais, eu direi aquí uns datos que teño, que en canto a das cuotas e demais, por parte do Partido Popular, as mulleres a nivel de España foi pioneiro en ostentar cargos públicos mulleres en institucións antes ocupadas por homes. Despois aprobouse o primer plan de lucha contra a discriminación laboral e salarial da muller entre os anos 96 e 2004. No 99 fixose a primeira lei para a conciliación da vida familiar e laboral. Entre o 96 e o 2004 incrementáronse 3,75 veces
os cartos para a familia e a infancia, co cal eu creo que non somos anti-igualitarios, senón que tamén promovemos políticas para a igualdade. Sí que é verdade que estamos agora mesmo pasando unha crise económica e que temos que facer políticas dende a austeridade, pero en ningún momento dende o Partido Popular e menos dende novas xeracións deixemos ao lado o que son as mulleres, a igualdade e todas as políticas que se poden facer dende o noso ámbito. Ademais, nós tamén loitamos para que as mulleres estén as válidas. É verdade que os datos son moi significativos e que en canto as mulleres que ocupan postos de saída no que son os primeiros postos nas eleccións son mínimas, pero non creo que haxa ninguén de ningún partido político, menos do meu, que nos impidan as mulleres acceder a esos postos de traballo, nin aos postos tampouco de políticos, porque no meu caso sempre me deron total liberdade para escoller, pouco máis. Pois, se os parece, pasamoslle o turno a elas e a eles, se queredes plantexar algunha pregunta. Se eles non quixeran, eu tiña unha para plantexaros a raíz dunha reflexión que fixo Susana agora o remate e que entronca co que me gustaría que fose un pouco ir respondendo os temas por temas. Logo, despois, o remate, se queredes, falamos un chisquiño máis de todos así un pouco máis revoltos, pero un pouquiño a pouco enfiados de momento. Algún de vos se queredes plantexar algunha cuestión? Sí. Hola. Yo quería dar mi opinión personal a una anotación que hizo Leticia sobre lo de la ley parental. Yo personalmente, aunque a muchos les pueda molestar, yo no estoy de acuerdo con esa ley, porque creo que no tiene que haber, no es que sea igualdad, es que tú tienes que meter los que sean válidos. Tanto te da meter el mismo número de hombres que de mujeres. Yo, por ejemplo, sé de un concello que es del Partido Popular y que por culpa de esta ley muchas mujeres se han quedado fuera porque tenían que meter hombres. Entonces, eso para mí es una tontería. Si te valen 26 mujeres van, y si te valen 26 hombres, 26 hombres van. Eso no es cuestión de una ley o algo que se tenga que aprobar, eso es cuestión de decisión de cada persona. Yo creo que eso se está mirando en función de sexos hombres, sexos mujeres. Si es igualdad, no puedes mirar hombres y mujeres, tienes que mirar personas. Estás falando de lei paritaria. Sí. Home, mira, un momento, e che entronco coa pregunta que eu vos quería facer. A raíz da súa reflexión, el plantexa que non é cuestión de mulleres ou de homes, senón de persoas. Pero cando se consideramos só como persoas, e me poño por un instante o seu carón, a metade ou algo máis desas persoas históricamente tiveron unha dificultade para acceder ao poder político. E, por exemplo, eu, na miña idade quizáis non, porque non teño esa responsabilidade, pero se eu fose pai, eu podería estar aquí e eu podería acudir a reunións do PP, do PSOE ou do BNG perfectamente. Miña nai non, porque teria que cuidar de min. Entón, é preciso ou non é preciso unha cota ata o momento no que esta situación se repita? Sí, o sea, empezamos un turno de interseccións das tres. Un chisquillo máis curto que o anterior, por favor. Ahora, se queredes por alusións, porque como me preguntaban directamente, e despois seguimos, se vos parece. Mira, eu penso que se botamos os ollos atrás e como ben estaba plantexando Suso, sabemos que vivimos dunha sociedade tremendamente machista na que as mulleres, incluso para ir a cobrar a súa nómina, tiñan que pedir autorización paterna. Agora isto está cambiando, pero ainda non creas que tanto. Quizáis, neste momento, teríamos que ter o que se chama discriminación positiva, e sí deberían estar regulados por lei un sistema de cotas, porque hai que pensar que se nunha población que, como decía Suso, somos un pouquiño, 50 e pouquiño máis de mulleres, van nunha lista electoral onte un concello que teña 11 concellais
foran os 11 concellais homes, porque seguramente o que pasa é que as mulleres teñen que conciliar a súa vida laboral ou a súa vida doméstica, e non nos olvidemos que son as mulleres maioritariamente as que teñen que traballar fora, e cando voltan á súa casa teñen que traballar na súa casa, e se teñen algún dependente se teñen que ocupar destes dependentes. Entón, eu creo que neste momento sí que é tremendamente necesario que exista un sistema de cotas. Na participación política, que preguntabas antes e non che respondí, pois non nos podemos olvidar tampouco que hai certas áreas que parece que están reservadas directamente esas mulleres, igualdade, benestar social, pero mirado, xe aquí somos 3 persoas de organización juvenís, que parece que isto está cambiando, e somos 3 mulleres as que estamos actuando a cara. Entonces, eu creo que este sistema de cotas agora sí que é necesario. O gallá dentro de uns anos non sea necesario, porque todos estemos nas mesmas condicións para acceder ao mesmo posto en igualdade. O que pasa? Sí. Bueno, vamos a ver, é que eu tamén a veces falo pola miña vivencia persoal. Eu, dende pequena, fui criada polo meu pai, miña nai era quen ia a traballar, e, polo tanto, eu, quen tivo que conciliar pois un pouco foi o meu pai, e eu, pois eso, fui criada por el, encantada, porque eu vía eso, que miña nai era quen facía o rol nese momento do marido, mentras que o meu pai dedicábase ao noso cuidado. Eu creo que, a ver, é moi injusto, eu falo dende a miña perspectiva de muller, é moi injusto que unha muller teña que chegar a elexir entre maternidade e traballo. Pareceme moi injusto que hoxe, en pleno século XXI, pois a muller teña que ser a que concilie. Pois, por que temos que pensar ou decir ser nai ou traballar? Eu, polo menos, no meu caso persoal, quero ser nai e, por suposto, quero seguir traballando e facer, pois, se non é vida na política, pois no meu traballo. Sí que me parece tamén moi injusto que hoxe en día, a min pasoume un caso concreto, que nun posto de traballo, por ter xa a cuota de muller xa collida, a min non me dese un posto de traballo e yo desen a un home que, pois, vendo non as capacidades, senón é unha persoa que tiña esa formación para ese posto de traballo, pero que me dixeron en concreto, mira, es que tenemos ya lo que son las plazas cubiertas de mujeres e non te podemos dar este puesto de trabajo. Eso, o que quero dicir é que ás veces tamén, con isto da lei de cuotas e de paridades, pode chegarse ao caso en que teñamos as cuotas da muller xa cubertas e que pasen a haber homes que mellor non están tan cualificados como outras mulleres. Por eso que eu digo que dende novas xeracións o que queremos impulsar é a persoa e polo seu compromiso e polo seu traballo, non por ser home ou muller. Iria? A ver, eu, polas últimas palabras da miña compañeira de mesa, a verdade é que parece que lle tocou vivir un mundo completamente diferente ao que nos toca vivir o resto das mortais, porque obviamente non sei se ese é o caso do conxunto das mozas do país, pero creo que estamos francamente na inversa completamente do que che aconteceu a ti en canto a roles familiares. E o mesmo en canto á situación de traballo, porque eu podo decir non un, sino dous e moitos máis casos de mulleres que por precisamente escoller seren nais e ter unha crianza foron despedidas no momento en que a empresa se enterou de que estaban embarazadas. Entón, non vivimos no mellor dos mundos posíveis, e así procuro responder tamén a persoa do público que preguntou. Non estamos no mellor dos mundos posíveis, sigue habendo desigualdade, sigue habendo discriminación, e, polo tanto, é preciso que por parte das institucións públicas se poñan mecanismos que permitan que as mulleres poidamos algún día aspirar a que se nos teña en conta como algo máis da metade da humanidade que somos, non? Entón, a verdade é que pareceme un tanto extraño os exemplos que se están poñendo aquí, porque eu non coñezo ningún só caso en Galiza onde ningunha forza política non pudera presentar lista en concellos. Sabedes que é obrigatorio en concellos maiores de 3.000 habitantes cumplir a lei,
eu non coñezo ningún caso de ninguna forza política que por non ter mulleres non pudera presentar esa lista. E tampouco coñezo a inversa, porque a inversa, a verdade é que non teñan homes para poder ir nunha lista se me parece ainda máis extraño, tendo en conta que en todas as forzas políticas, incluso naquelas nas que temos avanzado máis en igualdade, e o demostramos, e incluso non só con datos, sino con práctica, pois, obviamente, sigue habendo unhas organizacións políticas masculinizadas, porque, obviamente, a esfera política aínda sigue estando completamente masculinizada, salvo raras excepcións. Seguimos tendo organizacións políticas onde a maior parte da militancia é masculina, e, obviamente, eso ten o seu reflexo, porque, se non hai mulleres ás que se lle permite participar políticamente, pois despois vai ser moito máis difícil que poidan ir nunha lista electoral, que poidan estar aquí palestrando como estamos palestrando nós e demais, non? Entón, a min pareceme máis injusto que se diga que ninguén impide ás mulleres participar políticamente, porque eso é unha perversidade. Aínda que non haxa ningunha forza política que diga non defendemos a igualdade, sí que hai unha práctica instalada dende hai moitísimo tempo que non permite que as mulleres poidamos participar en igualdade de condicións que os homes. E falo, por exemplo, se nos poñemos xa nun ámbito máis máis privado, como que ti falabas da familia e do dereito a ser nais ou non. Claro, eu digo, unha muller non ten exclusivamente que buscar a corresponsabilidade, quero dicir, non é un problema de ámbito exclusivamente familiar. Quen ten que poñer os mecanismos para que exista corresponsabilidade é a sociedade a través dos gobernos e a través das institucións públicas. Porque eu, por moito que queira conciliar, e vou poñer un caso particular, eu mañá decido ser nai e quero que a miña parella teña as mesmas implicacións familiares e de cuidados ca min, e obviamente eso vai ser difícil, porque se non hai recursos, como poden ser garderías, como poden ser outro tipo de por exemplo, ampliación da baixa por paternidade, etcétera, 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 eso non se vai a dar na práctica. Se o goberno de turno ou se as institucións públicas non poñen medidas para que a sociedade vaya camiñando cara a corresponsabilidade, por moito que nunha familia illadamente se viva a corresponsabilidade, eso despois non ten ningún tipo de traslación práctica para o conxunto da sociedade. Entón, non falemos tanto de casuísticas persoais, porque eu podo tamén poñer a miña casuística personal, pero eso non é a norma xeral. E eso non é para o que se está camiñando, porque eu creo que non estamos avanzando tanto e creo que os gobernos, os que representades, tampouco están facendo tanto como decides. Fostedes abrindo o camiño cara ao segundo tema, pero antes unha das persoas do público quería intervir e logo continuamos xa no camiño que xa fostedes emprendendo. Es un poco en la línea que ha comentado Iria, o sea, yo creo que entrar en la casuística no vale para nada, o sea, es más, posiblemente pueda ser hasta mentira lo que se plantea. Entonces, es decir, cuando se dicen, yo lo que invito es a que se diga, o sea, se dice, no, es que en un pueblo no se puede. ¿Qué pueblo es ese? ¿Me entiendes? Porque el hacer un planteamiento al aire, pues no sé, yo me gustaría saber cuál es eso, por un lado. Y segundo, la casuística nos puede llevar pues eso, en relación a lo que he dicho, a hacer planteamientos que pueden ser teóricos, pero no reales. Entonces, yo lo que quiero dar es un par de datos para que nos ayude a reflexionar cómo todo esto está muy en mantillas y cómo la verdad es que la discriminación contra la mujer es brutal, con datos que lo quiero dar para que sepáis, no sé los porcentajes exactos, pero si sabéis, la inmensa mayoría de estudiantes de medicina son mujeres, pero cuando digo la inmensa mayoría estoy hablando de que posiblemente esté en torno del 70%. Esto no es una cosa nueva, esto es una cosa que lleva muchos años sucediendo. Bueno, las jefaturas de servicio de los hospitales, de la inmensa mayoría de los hospitales, diría, y hablo por experiencia propia, o sea, no estoy hablando de eso, no creo que llegue a un 10%. Es más, seguro que es bastante menos de un 10%. Pues quiero decir que es un dato claro
claro en los cuales esa situación es una situación muy regresiva. Otro dato, los países nórdicos más avanzados, infinitamente más avanzados, que pueda ser respecto a Galicia o respecto a España o respecto a otros países, existen cuotas y son estrictas y están infinitamente más avanzados. O sea, están mucho por delante, lo cual quiere decir que hay que recoger los aspectos positivos que han ayudado a avanzar a otras sociedades. Y aquí estamos en los planteamientos, no, es que la libertad, bueno, o sea, mentira, eso es mentira, o sea, eso no existe. Y con un agravante, o sea, que está hablando el representante de un partido heredero del franquismo, donde hubo un periodo de 40 años en los que hubo un déficit brutal de cara a la mujer. Entonces, esas normas, esas leyes que se están implementando, que yo estoy de acuerdo que no valen, pero no valen porque van muy por delante, sino porque van muy por detrás. O sea, es un déficit que, bueno, una forma de paliarlo pueden ser esas leyes, ¿vale? Y todo esto se asienta en una situación estructural que lleva muchísimos años de retraso y que evidentemente yo no creo que vaya a solucionarse por unas leyes, pero que pues como mal menor, pues como mínimo parche pueden valer. Y sí que estoy de acuerdo, y yo sí que es un poco recriminar, porque aquí hay dos partidos que tienen cuotas de poder importante, no han hecho absolutamente nada, ni el uno ni el otro. O sea, han hecho mínimos parches que, bueno, sí, son planteables delante de la sociedad, pero la realidad es que en 38 años de transición, no sé si 38 o 40, bueno, en torno a 40, la evolución es mínima, Entonces, bueno, simplemente ese es el... Bueno, yo quería decir que, bueno, en todo caso había... Ay, perdona. Ia retomar a reflexión de Íñigo para introducir xa o segundo tema. El comentaba, e o anticipaste xa tanto Leticia na súa primeira intervención como ao longo das últimas palabras vosas, o tema de como esas políticas en favor da igualdade, aquí falouse moito da lei de cotas, pero está a lei de igualdade que quizáis o exemplo máis coñecido por todas e por todos. E a miña pregunta, xa para abrir o segundo tema de debate, a aplicación práctica da igualdade, é plantexarvos unha cuestión, e é se esas políticas de igualdade realmente se convirten, primeiro, en políticas transversais. Era un pouco ao fío do que comentaba Íñigo, se centran tan só en lograr que nun ámbito pois haxan máis mulleres que homes, ou si impregna, como é o caso, por exemplo, dos países nórdicos, non só no caso das cotas, senón tamén en outros moitos ámbitos, se a igualdade impregna a outras áreas. E despois, se a sociedade somos consciente de que iso é preciso por unha banda e de que debemos leválo á práctica. Comezamos agora, se vos parece, por Iria, continuamos por Susana e rematamos por Leticia. Imos ver, a ver. Eu parto da base de que, a esforza, quero dicir, a igualdade, cando se pretende aplicar por parte, en este caso podemos falar dos concellos, pero podemos falar de outra institución, para ser efectiva ten que ser transversal, senón non estaríamos falando de igualdade real, porque obviamente non se pode facer só igualdade, chamándolle a determinado departamento igualdade, sin ter actuacións a nivel de emprego, sin falar de educación, sin falar de sanidade, etcétera. A mí o que me parece é que, está moi instalado que aquelas mulleres que acceden a determinados postos de relevancia política, a determinados gobernos, por exemplo, municipais, naqueles sitios onde existen áreas de igualdade, porque en moitos aínda nin tan sequera existe iso, son as mulleres, obviamente, as que desempeñan ese papel, pero despois levan aparellados papéis vinculados ao ensino, vinculados a servizos sociais, vinculados tamén a temas que están moi, quero dicir, moi escorados cara
cara á sensibilidade das mulleres, non? A suposta sensibilidade que temos as mulleres. Eu non coñezo moitos casos de gobernos municipais onde quen leve urbanismo sexa unha muller, por exemplo. Quen leve asuntos económicos sexa unha muller, non? Entón, a min, ese é un aspecto que me preocupa, porque obviamente todo o que ten a ver, por exemplo, con infraestructuras, pois é importante para as mulleres, todo o que ten a ver con servizos sociais, pero con infraestructuras novas para dar servizos sociais, obviamente, se nos quedamos só coa carteira de servizos sociais, aí non hai moito avance, pero se iso impregna pois outras áreas gubernativas, sí que pode haber cambios reais, non? Entón, eu creo que en moitos gobernos municipais, aínda que decir igualdade e defender a igualdade o din todos, porque obviamente senón non vendería, despois na práctica eso non se respeita, eso non ten efectos e xa o vemos no máximo goberno que ten Galiza. Quero dicir, un goberno que non busque ter a paridade, reflectir a igualdade xa nas caras públicas que pon ao frente das súas propias consellerías, a min parece unha eiva, porque se estamos procurando e que eu saiba, pois a lei de paridade, todo o mundo coa boca grande dixo que sí e todo o mundo está aplicando a lei de paridade nas súas listas electorais, se despois eso a nivel gubernativo e, por exemplo, na Xunta de Galiza non ten o reflexo para que as mulleres teñan responsabilidades en importantes áreas do goberno e non se ten esa paridade que antes se citaba, pois obviamente non se está dando exemplo. E despois teremos os concellos de turno onde, pois haberá unha muller que teña responsabilidades de goberno se as ten, pero non estaremos avanzando realmente. Continuamos. Bueno, eu en todo caso quería dicir iso, que dende o Partido Popular e dende a Xunta de Galicia o que creemos é nas persoas e despois que temos unha moi boa conselleira de Facenda, que eso é unha muller. Sí que é verdade que o que máis estila, sobre todo no ámbito da igualdade, dos asuntos sociais, sí que suelen ser mulleres, porque sí que é verdade que aínda temos ese tilde de que somos máis sensibles, aínda que, por exemplo, en organizacións como é a nosa, de asuntos sociais, leva un home, e cando preguntan que pasa, que non había unha muller, pois, por suposto, o que pasa que é unha persoa que leva traballando moito tempo con ONGs, no meu caso, puxeronme de igualdade, porque leva moito tempo traballando con asuntos de igualdade, entón, pois, eso, reflexase o que é a persoa e para que está. Sí que temos moitísimo que traballar e acadar postos de responsabilidade. As políticas que se fan sí que é verdade que intentan ser efectivas, aínda que logo na realidade polos datos, porque os datos son os datos, non hai un reflexo tal, pero sigo defendendo eso, que a persoa por riba de ser home ou muller. Susana? Perdón, Leticia. Mira, eu quería contestar a este rapaz que falou sobre que os dous partidos que ostentamos cotas grandes de poder, pois que non fixéramos nada en igualdade. Mira, agora vouche dicir un caso personal meu, que vai ser a última vez. Eu son abogada, e ti sabes que ca Lei de Protección Integral da Violencia Doméstica se crearon unidades especiais, que son os xulgados de violencia contra a muller. Sabes que un maltratador vai estar en 24 horas a disposición dun xuiz, en 24 horas, sí, unha vez denunciado a 24 horas. ¿Cuántas experiencias te quieres que te hable de ese tema? Si el problema no está ahí, vale, se ha legislado ahí, pero es estructural, y entonces los problemas estructurales normalmente no... No, es un parche, de nuevo es un parche. Sí, es un parche, créeme, que yo trabajo también. Oye, me ha tocado... Non se fixo todo o que temos que facer, por suposto. Empezamos onte. E unha, aparte... Tiene 38 años, se dice. É un traballo que deberemos seguir levando a cabo, pero a mí me parece un avance fundamental, sobre todo os que traballamos nese campo. Os que traballamos nese campo sabemos que a agilidade para tratar casos de violencia contra a muller
é moito máis do que se levaba a cabo. ¿Quieres que te cuente otro caso? Yo soy médico, a mí me vienen mujeres que sé que están maltratadas, me he intentado implicar en casos y me he quedado con el culo al aire. Entonces, lo que quiere decir es que la ley, una ley no vale para nada, o sea, por el hecho de la ley, cuando hay un problema estructural, cuando no se analiza de dónde está viniendo eso, y todos sabemos, si se habla desde un punto de vista realmente progresista, que ese problema estructural ya nace desde la infancia, y ahí no se ha hecho nada, no se trabaja eso. ¿Por qué? Porque da miedo. ¿Me entiendes? O sea, entonces, hasta que no se den esos pasos, son parches. Sí, nos quedamos a gusto, hemos dicho que hemos hecho algo, pero en 38 años la sociedad no ha avanzado prácticamente nada. Es más, si sabes los números de mujeres maltratadas, sabes que repuntan, o sea, que su tendencia es al alza. Para mí, personalmente, solamente unha muller maltratada é un fracaso de todo Bueno, isto. no, bueno, bien, eso es el personalmente, argumentario político, pero- que es correcto. Pero a lo que vamos, sí, quiero decir, para mí también, pero lo que quiero decir que lo importante es que va al alza, que lo que se está haciendo no vale. ¿Me entiendes? Es como Pero con vamos el a paro, ver, dice, sí, no, sabemos. hemos implementado eso, pero va al alza, no vale, habrá que hacer algo más, algo está fallando. Pero se unha muller que ten que ser ela a que ten que denunciar Que ese sí, maltrato, tienes razón, ahí tienes razón. por moito que nos queiramos denunciar ese maltrato, se ela non dá ese paso, o único que lle teremos que axudar, e por eso che decía que coa supresión das oficinas de benestar, a supresión dos orzamentos para a igualdade, todo isto non se pode levar a cartos, isto costa cartos, pero se en cambio se unha muller, aparte se están facendo campañas desde agora a Secretaría de Igualdade de Benestar, a Secretaría de Estado de Igualdade e desde o Ministerio de Sanidade e de Política Social se están facendo campañas de concienciación da sociedade española, que sabes que non é unha sociedade precisamente avanzada neste campo, por moito ten uns nichos de machismo tremendos, pero necesitamos que sean elas, hai que conciencialas a elas para que denuncien, e aparte se están facendo talleres de prevención desde a mocidade para que os nenos que viven con eses maltratadores non sigan a repetir eses roles. Entón, eu creo que non se fai o suficiente. Hombre, por suposto que non se fai o suficiente, pero eu creo que esa medida que se mencionei, polo menos, xa temos un cauce, polo menos, que teñan que ser as mulleres as que teñan que denunciar e que lle teñamos que concienciar as mulleres que teñan que denunciar. Eso eu penso que é un traballo máis de fondo. E despois, sobre a participación política das... xa me pasei do tempo. Un chisquiño máis. Sobre a participación política das mulleres, dicía Iria que en emprego e en urbanismo, pois que conocía poucos concellos. Bueno, son de Lugo e temos unha concelleira maravillosa de Economía e Emprego. Que vas de ti, non? Sí, e temos unha concelleira maravillosa de urbanismo, o sea que... Tamén hacemos nos en Boiro, pero eso non é o caso. Non é o caso, pero quero decir que se están dando pasos que bueno, que igual se non existira esa lei de cotas, igual estes pasos tardarían máis. Iria, e logo Susana pediron a palabra. Iria. A ver, eu, bueno, enfiando un pouco co que se comentaban, a cuestión exclusivamente non é que unha muller denuncie, sino que cobertura despois ten arredor para que non quede desamparada, non? Porque esa muller ten que salir do núcleo onde está sufrindo o maltrato, esa muller ten que ter alternativas, ten que ter expectativas, porque obviamente seguro que ten fillos e fillas ao seu cargo, ten que ter posibilidades, ten que ter recursos económicos, e obviamente todos podemos falar como está a cuestión das casas de acollida, como está o tema do salario da liberdade, e como o Partido Popular o minguou prácticamente até casi eliminalo. Podemos falar de moitísimas cousas. Entón, volvo a decir, ninguén vai a decir que non está de acordo coa igualdade, porque iso non vende. Pero a cuestión é falar de cuestións reais, falar de que non é só exclusivamente que unha persoa denuncie ou non denuncie. Eu, cando falaba antes da cuestión dos gobernos, refírame a que a igualdade é sempre a amiga pobre das políticas públicas. Sempre é a que ten menos recursos, sempre é a que queda secundarizada, sempre é a que queda nun segundo plano, e non é unha prioridade, salvo que haxa, obviamente, un compromiso por parte tamén
desa propia forza política ou das mulleres que forman parte dese goberno, que participan dese goberno. Por eso é importante que haxa mulleres, para tentar situar ese tema tamén como unha prioridade. Por eso é necesario que haxa paridade, para que as mulleres estean neses gobernos municipais e se poida redistribuir pois un orzamento municipal. Entón, claro, a cuestión é, se seguimos coa cantinela de lo que valen son as persoas, pois obviamente xa sabemos o que nos conduce. Sempre estiveron os homes, seguirán estando os homes e non estaremos corrixindo ninguna situación. Porque por persoas, se nos poñemos en calquera asamblea local, seguramente do Partido Popular, donde, e non, seguro que non me equivoco, a maioría dos militantes son homes, levarían no anecdotario, pois o mellor, unhas mulleres, unhas moi poucas mulleres nas súas listas, pero a maioría seguirían sendo homes, e os gobernos seguirían estando conformados por homes. Entón, deixémonos de falar de cousas que non van a supoñer cambios reais, porque unha muller, por moita capacidade, por moito que valga, van a aparecer 5 homes ao lado que valen e que sería prioritario que estuveran nesa lista electoral ou nese goberno municipal. Sí, pero bueno... Susana. Bueno, sí, o que pasa é que eu, que estou en novas xeracións, eu que non vexo eso reflexado, porque contan coas mulleres para moitísimos, nos moitísimos ámbitos, no ámbito económico, no ámbito o que sexa, xa digo, os homes os meten en asuntos sociais porque son persoas que han traballado para ilo. Pero eso en novas xeracións. Sí, claro, pero non estamos falando de dos concellos. Pero era como cando eu, por exemplo, falaba, é verdade, falei a título persoal porque eu, a miña forma de facer na miña coordinadora de igualdade é un pouco o que eu viví, non? Na miña casa, é verdade, que levaba, por así decir, quen traballaba fora da casa era a miña nai, entón, claro, o sea, eu quizás sexa un caso extraño, porque además isto pasou xa fai 28 anos, cando os papéis eran de o pai ir para casa para traballar e a nai quedarse na casa, non? Que é un pouco así. En canto da violencia de xénero, sí que o que levamos as políticas que levamos dende novas xeracións, dende o partido, é primeiro formar as mulleres que así que sofran eses malos tratos, incidir moito nas denuncias, porque é algo que moi complexo. Bueno, fai pouco estive nunha casa de acollida, falas coas mulleres, todavía seguen tendo medo, teñen esa represión, a que non saber o que facer, moitas delas seguen tendo dependencia económica dos homes, o cal, pois eso o que reflicte é que as mulleres non denuncien, e nós queremos facer fincapé en iso, incluso estamos elaborando uns talleres para que as mulleres podan acceder á vida laboral sen independentes económicamente e sair un pouco o paso. E dende a Secretaría Xeral de Igualdade o que están facendo tamén son programas de apoio ás mulleres víctimas de malos tratos, que cada vez son, incluso en cortes cada vez máis novas, non hai un perfil tampouco que sexa claro. Entón, nos o que queremos é iso, incidir en que a importancia que a denuncia, hai subvencións, hai axudas para esas mulleres víctimas de malos tratos e políticas en torno a ese tema. Había unha palabra pedida dentro do público, dúas, primeiro tres, primeiro Luisa, despois o compañeiro e logo Neves. Ben, eu simplemente comentar varias cousas, non? Como estábamos no apartado, no bloque temático da aplicación práctica, pois do que a igualdade, xa sin meterme noutros debates que aquí se deron, e dicir eu o que vemos, e por eso precisamente organizábamos un pouco desde o observatorio esta charla, é que aquí todos, na teoría, temos claro que é a igualdade, pero logo na práctica non. Entón, na práctica onde se están a dar todos os problemas, desde a mocedade, dicir, a mocedade, pois nos vemos que hai uns altos índices de violencia entre a xente nova. Non vou a comentar isto moito porque despois había un punto específico sobre eso, pero despois, digamos, que esa falta de aplicación se reflecte nos medios de comunicación, no tratamento da clase política, é dicir, cando se fala dun home político, pois se fala do que el di, cando se fala das mulleres que están en postos
é decisivo, se xa ministra de Igualdade ou se xa conselleira de Facenda ou o que sexa, se fala en que modelo levaba, en que se tinxiu o pelo de non sei que cor, ou en que se non levaba un vestuario de acorde co protocolo. Entón, aí vemos que hai unha falta de criterio, é dicir, non se utiliza a mesma vara de medir para valorar un home como a muller, porque as mulleres nos sigue valorando polo que somos exteriormente, porque as mulleres sempre fomos tradicionalmente pois as que utilizaban para o rol reproductor, para manter as tarefas do fogar, en último caso, eso nos fai que sexamos as grandes manteñedoras deste estado de benestar, entre comillas, non? Porque xa non vivimos nun estado de benestar, e si se vive tamén grazas a ese traballo das mulleres. E logo, o que vemos todos os días, efectivamente, eu creo que as legislacións que se adotaron nos últimos anos, non? Si son positivas, agora, para que sigan tendo un reflexo na sociedade e nos valgan para avanzar e para transformar a sociedade, teñen que aplicarse. E non se aplican, porque eu encendo a televisión e o que vexo todos os días, pois é totalmente escalofriante, é dicir, os anuncios publicitarios siguen situando as mulleres ao lado dunha lavadora e os homes ao lado dun partido de fútbol, Entón, seguimos transmitindo esos roles. Entón, inconscientemente, por moita normativa que apliquemos, se non damos ese paso de levar a práctica, para ese paso se necesita diñeiro. Entón, agora, desculpa, é o diñeiro. Entón, quenes van a ser as perxudicadas e as danificadas? Pois as mulleres, porque o diñeiro para a igualdade sempre vai a ser o último, non? Entón, claro, eu creo que non imos a ningún lado, sinceramente. O compañeiro. Bueno, yo decir que en cuanto al tema este de la violencia de género y todo eso, estoy de acuerdo con Íñigo, creo que es, que yo creo que no es cuestión ni de partidos políticos, ni de leyes, ni es cosas de que la sociedad es así y tiene que cambiar. O sea, por mucho que hagas una ley o por mucho que tal, si las personas no cambiamos la forma de pensar, no va a ir a ningún sitio. Y lo acaba de comentar ella, que vemos el anuncio de la mujer con la lavadora, que vemos el anuncio de los tíos tomándose la cerveza y viendo tal. Pero es que eso no es cuestión política, es cuestión social. Y después, a lo que tú comentabas de que... No, es social. Yo distingo las cosas políticas de las sociales. Bueno, y luego lo que tú comentabas de que el Partido Popular recorta, que no sé qué, que no sé cuánto. Estoy de acuerdo que recorta. Pero es que cuando hay dinero es muy fácil hacer cosas. Un 79%. Se echan outros cartos. Cuando hay dinero es muy fácil hacer cosas. Pero penso que, como se dicen antes, coa vida das persoas non se pode xogar. Debería ser No, priorizarse. y entonces con la educación tampoco. Porque si hai cartos para construir con la sanidad observatorios, bueno, aquí poderíamos falar de sanidad e non acabar, pero da educación xa, bueno, mellor non entrar, pero se se están construindo centros, se están facendo obras en igualdade, observatorios, que se, eu que sei que máis, pero en cambio, na aplicación práctica de igualdade, como che falaba, nas oficinas de información ás mulleres, nas unidades móviles de detección do cancro, un montón de medidas que son medidas que ao final é o que comentaba, que son medidas simplemente que son un parche, pero polo menos sirven como punto de partida, que están ben suprimindo, o único que podemos é voltar para atrás. E ademais, como decía Iria, isto é política, porque se non hai unha política que rixa a igualdade, se non houbera unha política que rixa a igualdade, seguramente seguiríamos cos mesmos roles que seguíamos hasta fai, eu creo que non máis de 10 anos. Pero entonces me estás dando la razón, que el problema no es de la política, es nuestro. Seguimos cos, pero bueno, estamos dando pasos. Neves. Sí, mira, eu son concelleira temporela de Igualdade e de Mocidade. Entón, quería comentar algúns aspectos que saíron aquí. Primeiro, o que decía Luisa, a cuestión de igualdade hai que reflexar tamén públicamente. E é unha cuestión social e política tamén. E desde logo que é bochornoso que o ano pasado, o Día da Muller, dous conselleiros estereotiparan públicamente a unha conselleira disfrazada de home cun maletín e un conselleiro disfrazado de muller cunha faldita e unha
e unha rosa. Ese é o modelo social que estamos transmitindo. E con eso non vamos a ningún lado. Eso é social e política. E esos son os roles que, como decía Luisa, se están vendo nos medios de comunicación e que despois as caras públicas dun goberno reproducen ainda perfectamente. Iso por un lado. En canto á mocidade, curiosamente aquí, neste recinto da Casa do Mar, funcionou, hasta que entrou o Partido Popular no goberno galego, un centro quérote, que foi pioneiro na provincia de Lugo e aquí na comarca único. Ahora está pechado. E ese centro quérote traballaba coa mocidade en moitos aspectos, entre eles a igualdade. E tiña un éxito, a verdade, de participación non só de rapaces e rapazas da cultura, sino de toda a comarca. Uns profesionais moi bons e moi cualificados que viaxaban e que facían ese traballo que hai que facer con mocidade, porque sí que coincido, é preocupante o tema da violencia entre a mocidade. Preocupante porque eses estereotipos, eses roles, siguen funcionando e siguen nos vendo públicamente. O tema da violencia de xénero é moi triste o que está acontecendo, e digo a nivel como responsable política. Nos levamos varios anos acollendo no Concello a mulleres víctimas de violencia do xénero, como decía a representante de Novas Xeracións, porque hai subvencións das xuntas para iso. Pois ben, temos ahora mesmo unha muller que leva 6 meses esperando que se resolva esa subvención para darle un traballo, para ter unha independencia económica. Antes eso non pasaba. Hai un descontrol grandísimo cando tens que chamar arriba porque nadie sabe nada. E despois xa, un pouco para rematar, decías tú a importancia que dá ao Partido Popular a igualdade. Pois mira, aquí non hai ningún representante hoxe do Partido Popular de Burela. Están co Conselleiro da Presidencia e un encontro de empresarios que hai ao lado. Iso demostra esa importancia. Claro. É dicir, aquí hai candidatas que se postulan como concelleiras de igualdade xa para a próxima legislatura. E eu seguro que están cos homes empresarios, É que eu non estou dicindo que non vas a que traballar, de feito, eu traballo moitísimo. Pero para ti non recoñeces que hoxe aquí falta alguén do teu partido? Sí, sí, temos un representante. Non, digo daqui de Burelas. De Burelas. Sí, sí, estou totalmente de acordo, non? Que hai que traballar, sobre todo tamén a nivel da sociedade, porque eu a veces penso que o que se reflicte agora mesmo é que é o que está así estereotipado na sociedade. Tamén a min, por suposto, que me doe, tal como decía era, que haxe estereotipos e que cando é unha muller a que está en órganos de goberno somente se pense nos modelitos, en como va vestida, en se va maquillada ou non, eso non se centra no seu traballo. A mí eso pareceme vergonzoso. En nós, en de Nova Xeración, na miña coordinadora, moita caña coas súas parellas de nenas que están totalmente destrozadas. Eso que claro, que é algo que nos preocupa, non? Que estamos vendo, e de feito, eu que estive falando con nenas de 17 anos que teñen o seu primeiro mozo, que son maltratadas física e sobre todo psicolóxicamente, e que claro, son persoas que non queren denunciar, que son a súa primeira parella, e que claro, teñen o problema de que esas mulleres unha vez que deixen esa parella van a pensar que é algo normal na súa vida, non o feito do maltrato. En canto do centro quérote, pois bueno, pois é unha pena que xa non funcione, porque sí que é verdade que onde están os centros quérote traballan coa mocidade en temas sobre todo, pois non somente de violencia, senón sobre a sexualidade, que é algo que tamén son cousas necesarias. Nos, aparte disso, dende Novas Xeracións, digo, porque é deso de que veño como representante, nos incidimos en facer cousas para educar a nosa mocidade e poder conseguir que de aquí a pouco, non sei, a medio plazo, podemos conseguir unha igualdade real e efectiva, porque además eu son muller e polo tanto teño que vivir nas miñas carnes moitas veces a desigualdade e que non se fixen en que se faga ben unha cousa ou non, sino como vou vestida ou se levo o pelo curto ou o pelo largo. Entón, nós tamén queremos traballar e erradicar esos estereotipos de muller e que non, que podemos facer as cousas igual que un home e mellor nada, non, se non encendo. Foronse abrindo varias frontes de debate ao longo das intervencións tanto do público como vosas.
e algunha delas vai nos encamiñando o que era o noso seguinte tema a tratar, que era a relación entre a mocidade e a violencia machista. Vos participades nas vosas organizacións políticas, estades inmersas en plena campaña electoral, acaba de comezar fai un par de días, supoño que haberá actos, mítines, elaboracións de programas, xuntanzas con 50.000 colectivos que despois se deberían canalizar teóricamente nun programa electoral. Eu vou a falar dun caso que vai a servir para introducir este tema. E é o caso que eu coñezo máis próximo, pois é o concello que a min me corresponde e no que eu debo exercer o meu dereito a voto, que é o concello de Ribadeo. En Ribadeo presentanse 4 formacións políticas e tan só 2 delas levan un apartado do seu programa electoral dedicado á igualdade e con medidas centradas na violencia machista. Iso por unha banda. En Galicia hai arredor de 16 xornais nestes momentos. 15, 16, máis un que ten 16 edicións locais. E dúas cabeceiras nacionais que traballan tamén con edicións locais no noso país. Deses 18, 20 medios de comunicación de galegos escritos, máis a nosa televisión pública e as demais canles radiofónicas e unha autonómica privada, ningún deses medios de comunicación ten dentro do seu libro de estilo, se o tiveran, que non todos o teñen, ningunha medida relativa a como se trata a violencia machista nos medios de comunicación. Cando o Colexio de Xornalistas organiza un acto deste tipo, o último o que eu tive a ocasión de acudir, éramos 7 persoas, 5 delas eran xente que estaba vencellada ao anterior goberno da Xunta de Galicia, que traballaban nas súas áreas de comunicación, quedaron fora e a través dos cursos de formación do INEM as trasladaban a ese curso do Colexio de Xornalistas. Acaba de comezar a 7ª temporada, se non lembro mal, dunha serie nunha canle estatal, en Antena 3, que se chama Física e Química, que cada xoves pola noite reproduce, polo menos nos seus 65 minutos de emisión, 25 de prototipos de violencia machista. O Observatorio da Mariña pola Igualdade incidía esa fin de semana pasada nunhas xornadas que houbo en Ribadeo, en que os micromachismos continúan presentes na mocidade, en que cada vez se ven actitudes que reproducen os patróns anteriores na mocidade e iso condúcenos a novas relacións de violencia entre mulleres e homes. A partir destas reflexións, eu plantexo-vos unha serie de preguntas pro debate que comezará desta volta Susana. Estánse facendo cousas, parece unha lei integral contra a violencia machista, serve para canalizar as políticas ou, como se comentaba por aquí no debate, é tan só un parche e é preciso actuar de maneira radical, no sentido lingüístico do termo, ir a raíz do mesmo. E, sobre todo, por iso vos comentaba o da vosa inmersión na campaña electoral, cara onde deben ir, dentro do ámbito municipal, as políticas encaminhadas a lutar contra a violencia machista. Bueno, a min é que era un tema que me preocupa polo que antes contaba a Neves e a todos vos, que cada vez están se dando máis na nosa sociedade violencia entre cada persoas máis xoves. Eu contaba o caso de unha rapaza de 60 anos que podía ser de rapazas de calquer concello, de aquí ou de España. É algo que sí que me preocupa, porque ademais estamos vendo que cada vez son máis xoves, non saben afrontar o que son as situacións. A decir verdade, sí que eu creo que pode ser unha reproducción dun prototipo que vense dando dende atrás. É como se a sociedade e os cambios sociais son os cambios, sobre todo os culturais, os máis lentos que sofren a sociedade. Vemos que estamos nunha sociedade da comunicación e que grandes avances tecnolóxicos, sen embargo, a nivel cultural, en moitísimos casos non se avanzou o suficiente. Dende novas xeracións, dende o partido, falo a título da organización, o que si queremos incidir é na educación para que as mulleres e os homes aprendan a convivir e non haxa eses estereotipos de que tanto home como muller teñen que ser complementarios.
E, bueno, que se están facendo cousas, pois sí, pero son non o suficiente, porque estamos vendo que cada vez vaise subindo máis o que son o porcentaxe de mulleres que son maltratadas, cada vez hai máis casos de mortes. Sí que é verdade que denúnciase, pero non o suficiente, por lo tanto, nos facemos seminarios para que a xente, sobre todo as mulleres, denuncien, porque é algo importante, porque están xogando coa súa vida, a veces aos dos seus fillos, en caso de telos, non? Que tamén dase o caso de que a violencia non somente a sofren as mulleres, senón tamén, en todo caso, os seus fillos. Se é un parche, pois, eu creo que sería de por medidas, eu creo que un pouco máis radicais para incidir nas denuncias e que se acabe coa violencia machista, porque sí que é verdade que nos medios de comunicación cada vez saen máis o que son eses temas, é algo que de verdade que é preocupante. Continuamos Caralá agora. Bueno, a mí tamén é un tema que me preocupa sobremaneira a incidencia da violencia machista nos mozos e nas mozas de España, bueno, de España neste caso. Cada vez hai dos roles que levamos falando, destes roles estereotipados que levamos falando durante todo este debate, están tan asentados, dámolos tanto por feito que é complicadísimo cambiarlle a mentalidade a unha persona, sobre todo se dentro do fogar non ve outra cousa. E os mozos e as mozas temos que incidir sobre todo na súa educación. Existía no goberno paritario da Xunta de Galicia unha lei de prevención integral contra a violencia de xénero. Está paralizada. Incidía en medidas educativas e está paralizada. Entón, se paralizamos as leis que están especialmente articuladas para poñerlle un parche, inda que solamente sea un parche, a estas condutas que cada vez se están a reproducir en mozos máis novos, me parece que no anterior ano era un 29% os mozos menos de 30 anos que foron agresores machistas, e isto é realmente preocupante. O problema tamén está na concienciación das mozas, porque non entenden que conductas polas súas propias parellas como mira, non te poñas esta roupa, mira, non salgas, afástate das tuas amigas, só tes que salir comigo, ou mira, eu quero ter relacións sexuais e tú non queres, pois me parece fatal e o deixamos, que están obrigando, e as mozas non entenden que iso é unha violencia machista. Entonces, se desde a política se estaban tomando medidas para prevenir e para educar, para ter unha sociedade que realmente crea unha igualdade efectiva entre homens e mulleres, como vamos a ir hacia adiante? Iria? Ben, a ver, en relación co que intentabas poñer en riba da mesa, eu creo que estamos asistindo a un retroceso no que ten que ver coa xente nova en cuestións vinculadas á igualdade, en superación de roles e tamén en superación de actitudes machistas que desemboquen en violencia de xénero. Eu creo que hai unha permisividade coa violencia sexual, a empezar polos medios de comunicación. Ti citabas un caso como pode ser física ou química, pero non hai moitos días remataba a temporada del Barco, que non sei se alguén mira el Barco con Mario Casas, pero claro, ves esa serie que todas as mozas e mozos de determinada idade ven, e claro, miras os chavalitos vestidos polo barco adiante e as chavalitas sempre en roupa interior, sempre amosando escote e sempre con unhas relacións aí con la mítica chica que se enamora del capitán del barco, ¿no? Bueno, este tipo de cousas que un se queda alucinado de que podamos seguir con este tipo de comportamentos. Caso de Crepúsculo, unha rapaza que vive a súa sexualidade en función do que a él lle apetece, do que lle apetece a su novio rarito, non? Claro,
Entón, se sigue por parte de medios de comunicación, por parte do medio audiovisual, por parte de determinados poderes económicos, incidindo nesa idea, e obviamente a mocidade empapa de todo iso. Se hai unha relaxación por parte daquelas institucións que deberan de ser veladoras de que iso non acontecera, pois obviamente estaremos reproducindo os mismos roles. E a mí preocúpame, en concreto, pois que non se teña falado dos retrocesos que se teñen producido nesta materia. Comentaba antes Neves a cuestión dos centros Querote. Uns centros postos en marcha para asesoramento afectivo e sexual da mocidade, para asesorar en todo o que ten a ver, por exemplo, coas súas primeiras relacións de parella, en todo o que ten a ver co desprendemento de tabús e de roles vinculados a afectividade, a sexualidade e demais. Comentaba a compañeira do Partido Popular que era unha pena que se acabaran os centros Quérote, pero que non foi casualidade. Foi unha das decisións, das primeiras decisións do goberno da Xunta do señor Feijóo. Claro, uns centros que non é que estuveran físicos, que foran profesionalizados para atender especificamente as cuestións que lle viñan a plantexar mozos e mozas, e que tamén iban aos centros de ensino. En concreto, nesta comarca visitaban os centros de ensino. Facían obradoiros, facían talleres desde os máis pequenos até os máis adolescentes. Claro, non é casualidade ese tipo de supresións de medidas que estaban tendo éxito, que estaban tendo uns índices, por exemplo, en Galiza, moi baixos a nivel de embarazos non desexados. Por outra parte, índices que non se estaban dando noutros territorios do Estado español e que mesmo outras comunidades autónomas viñeron a copiar o modelo dos centros Quérote para implantar nos seus territorios. Entón, a min paréceme que, claro, non se pode vir con uns discursos que quedan moi ben e nos sentan moi ben a todos e a todas e nos reconfortan, claro, moralmente, non? E nos fan que teñamos moi boa conciencia cando despois formamos parte dunha organización política que está gobernando na Xunta de Galiza e que non pon medidas correctoras para paliar esa situación e que as poucas que había limitadas pero que tiñan éxito, que serviron para dar pasos adiante, nos las cargan de golpe o plumazo. E xa vinculándonos ao ámbito municipal, porque tamén o preguntaba o moderador, seguro que unha desas formacións de Ribadeo que leva programa de igualdade é o Bloque Nacionalista Galego, porque nós, en todos os concellos, nos 315 que nos presentamos en Galiza, todos os programas electorais levan un apartado específico de igualdade xa como cuestión central e transversal ao resto de áreas. Entre as cuestións que poden estar en riba da mesa, falábamos antes, ou eu cando menos citábao, de que hai moitos concellos onde non existe, por exemplo, unha área específica de igualdade que intente facer que sexa a política de igualdade transversal ao resto de departamentos que hai nun concello. Bueno, pois unha das cuestións prioritarias que leva o Bloque Nacionalista Galego é crear ali onde non exista áreas de igualdade para velar porque ese goberno, dende deportes até ensino, ten medidas activas para, desde o seu ámbito e dende as súas cativas competencias, actuar. Falamos de mocidade e, en concreto, en ensino, os concellos teñen limitadas competencias para actuar, pero hai moitos que fan programas de actividades extraescolares e, en concreto, no programa do BNG, se incide na cuestión das actividades extraescolares de cara a tentarmos que neses ámbitos que non dependen directamente o que é o currículum escolar, que non depende directamente dos concellos, sino que depende da planificación que se fai por parte da Xunta de Galiza, toda a cuestión das materias, toda a cuestión reglada, digámoslo así, pois neses ámbitos que están extraaulas,
pois que sí haxa unha incidencia real. E casi que paro aí, porque me estás poñendo caras, lánzame que podría estar aquí falando... Estábame saindo cara de reloxo porque quería que tanto Susana como Laura tamén comentasen algo. Leticia, ya que aprendo os nomes rematamos. Pois, que quixera que vos tamén me comentasedes algunha cuestión relativa á aplicación municipal das políticas de igualdade. Solamente decir, pues eso, que a título persoal, e por eso decía a Neves, tamén a ti, o do centro Quérote, pues é unha pena que se quitase, ainda que sexa unha medida de Feijóo, é unha persoa que, por suposto, fago uso da miña liberdade e que se facían moitísimas cousas. Presiona, non decías que presionaba? Presiona, pues por suposto, de feito fareino, o sea, que como persoa que sou, pues, independentemente do partido que sexa, os centros Quérote servían, pues, iso, para facer talleres, concienciar aos... Como te escoiten, igual te expulsan. Non me expulsan, non. O sea, de feito, na miña coordenada teño autonomía completa para facer as políticas. En canto aos cuestións municipales, perdón, que tiña aquí apuntado, dende o Partido Popular de Galicia nos concellos sí que se fan medidas para o que é a igualdade, para que sexa transversal a que todos os ámbitos da política, en todas as concellerías. Sí que inciden, pois, sobre todo na formación das mulleres para que a consecución delas para nos ámbitos laboral e social. Sí que levan no seu programa todos temas relacionados coa igualdade e tamén en contra da violencia machista, por suposto. Leticia? Pois, sobre o que preguntabas, para non explayarme por outros temas sobre a cuestión municipal, eu penso que en Ribadeo seguramente tamén o PSDG-PSOE non leva medidas de igualdade. Eu antes non quixen nomear os partidos, pero a falta da publicación da última das listas, que é unha candidatura independente... Todas as candidaturas de provincia son paritarias. Podo explicar porque... Eu remítome tan só ao programa electoral, é un programa electoral público, creo que non teñen editado ainda o tríptico definitivo, pero o que presentaron públicamente e o que a mí me facilitaron e me consideraron e me dixeron que era oficial, e creo que se hai alguén máis de Ribadeo por aquí o pode certificar, quero creer que é un caso único, é dicir, que non pasa a mí me parecería moi raro, porque en todos os concellos de Galicia penso que están levando programas, penso convídote a velo se queres, pero é as dúas formacións que levan política de igualdade son o Bloque Nacionalista Galego, como comentaba Iria, é transversal, e no caso do Partido Popular hai unha serie de medidas, creo que son 4 medidas dedicadas a unha delas a contra a violencia machista e as outras... Unha puntualización, como son de Ribadeo e traballo no ámbito de igualdade, o Partido Socialista en Ribadeo, creo que está, non sei se está desviado da norma xeral, porque, bueno, a mí tamén me extraña, estaba fai uns meses pedindo a supresión do CIN, que non era necesario, que teña que ser un servizo comarcal. Un servizo que xa a nivel de localidade non chega co personal que ten. Entón, bueno, mellor sería cuestión de que tamén eu non sei se, por eso antes non quise comentar nin que partido, pero agora que vos estou sacando, unha vez que elas dúas comentaron que eran os dous partidos, o terceiro que non o levaba era o Partido Socialistas, o que si te convidé a mostrarse aquí. Pois a verdade que decir que o cambio, porque xa é unha vergonza. Pois presiona, pero toqueche como que nos ámbito todos, me parece a mí. Non, eu creo que no ámbito municipal eu nos vou me limitar a falar dos concellos que goberna o PSDG-PSOE na circunstancia de Lugo. Creo que todas as concellarías teñen medidas integrales da igualdade, tanto de emprego, tanto de xuventude, temos asesorías xuvenís, sexuais, afectivas. Creo que os servicios sociais son estupendos, temos centros de convivencia onde hai asistentes sociais, onde
se lle informa de saúde sexual, métodos reproductivos, das súas opcións, de educación en principios sin valores como persoas libres, como para reafirmar a súa propia identidade de mulleres, e para poder decidir que como mulleres decidan o que se reafirmen e que decidan o que a elas lle apetezca. Non sei se en Ribadeo, me parece extraño, pero ben non está. Alguna persoa do público se quere intervir, se queres comentar alguna cuestión relativa ao tema que ocupaba este punto, que era a mocidade de violencia machista, tendes toda a liberdade. Neves? Eu agora vou falar desde outro prisma, porque eu antes de estar no Concello era profesora de ensino secundario, entón esa realidade se vía e é preocupante o que está retrocedendo neses campos, pero tamén eu aí quería facer a crítica de que no mundo do ensino todas as leis educativas que durante estes anos foron cambiando, a verdade é que están descargando toda a responsabilidade neses aspectos do mundo do ensino cando o tema é algo máis que no ensino. E despois hai a obsesión polos dichosos informes PISA, que estamos á cola de todo e o único que se fai é machacar e que hai que dar máis matemáticas, máis ciencia, máis linguas estranxeiras, máis contidos e o que os valores e todas esas cuestións de sensibilización se están arrinconando, pero lei tras lei, desde as que facía o Partido Popular hasta que facía e fai o Partido Socialista. Entón, esa sensibilización, incluso con a dichosa educación para a cidadanía tan cuestionada por algúns partidos, estáse relegando e entonces o mundo do ensino non está facendo o mellor ese labor que tiña que facer porque estamos condicionados por esas informes PISA que hai que saber moitas matemáticas e moitas linguas estranxeiras, o resto non importa, parece ser. Entonces, ainda que o ensino non o soluciona todo, xa digo, non ten que ser os profesionais do ensino os que teñan que facer todo ese labor, porque está a sociedade, está a familia, está o mundo da política que ten que tamén dar solucións. Pero que moitas veces, entonces, esa parte que non se dá académicamente, estamos suplindo como podemos a nivel municipal e como decía, a través dos centros de información a muller, dos servicios sociais, das educadoras familiares que existen nos concellos, estamos un pouco, na medida dos nosos recursos, achegando eses valores, eses contidos de sensibilización ao mundo do ensino. Pero o tema é que cada vez tamén, e aí agora cambio a faceta política, sí que cada vez temos menos recursos, porque aquí, igual que falaba antes do centro Quereto, que sí que é unha pena, pero eu invito, están abaixo nos locais disponibles, o sea que cando queirades dotaros de personal, aí están. Había unhas oficinas de igualdade e benestar, tamén a nivel comarcal, que tamén se desmantelaron, e que facían moito labor municipal nese terreo. E tamén, eu digo porque no Concello de Tibura temos unha educadora familiar que formaba parte desa rede das oficinas de igualdade e benestar e que facía o seu labor moi importante tamén nos centros de ensino. Pois, curiosamente, despois de que se desmantelou esas oficinas de igualdade e benestar, que aquí estaban en Mondoñedo, pois as traballadoras desas oficinas reúnense agora voluntariamente en Burela cada pouco tempo para coordinarse. E é moi triste que teñan que facelo así, porque non o poden facer oficial. É que eu digo, perdón, que non se remataxe, que sí que me parece eso, unha pena que non haxa os centros Quérote, de feito, nos, dende a Coordinadora de Igualdade, estamos a incidir para poñer a xente que faga charlas, e como mellor, gracias a esos centros, sería algo máis localista e non algo tan puntual. De todas maneras, tomo nota, oído cocina e faremos o posible para que volva a haber ese tipo de centros, porque ademais pareceme algo moi interesante. Iria quería intervir tamén. Sí, pero nada, era vinculado ao que comentaba Neves un pouco, pois iso, no ámbito máis reglado do ensino, o que está acontecendo, porque, por exemplo, xa non é remontarnos a moitas leis atrás, sino a proposta de lei de convivencia e participación que ten o Partido Popular, que acaba de darlle o visto verde no Parlamento, ainda queda o debate en comisión, pero, claro, nesa lei de convivencia non aparece para nada, por exemplo, as cuestións vinculadas
a xénero. Aparece, sí, unha norma moi prohibitiva, moi sancionadora, con outro tipo de cuestións, moi prohibitiva a hora de levar determinadas cousas aos centros de ensino, a hora de, por exemplo, que acontezan casos como que aconteceu da rapaza en Arteixo co velo, pero claro, en cuestións vinculadas realmente a problemas de acoso, vinculadas a violencia machista, a violencia sexual, a como atender casos dese tipo, como atender ao maltratador, como atender á víctima, en ámbitos como poden ser as propias aulas, non aparece ni a máis mínima cita, ni a máis mínima referencia. Entón, claro, é que ao final isto fai augas por todos os lados, porque a teoría está moi ben, pero a práctica non se corresponde co que se proclama o vento. Entón, bueno, ese é o problema. Aí hai unha cuestión que citabas que tamén é importante. Non todo ten que residenciar no ensino. Obviamente, haberá que incidir para que haxe fogares sen violencia, porque ese será un mecanismo para que teñamos unha sociedade sin violencia. Si hai fogares sen violencia, porque podemos estar incidindo no ensino, podemos estar incidindo noutros ámbitos, que se o rapaz volve para casa e se atopo con ese panorama, estaremos fracasando. Entón, para que haxa sociedade sin violencia, primeiro terá que haber fogares sen violencia. E, obviamente, tal e como se está legislando, tal e como se está aplicando esa legislación e dotando de recursos, ben non imos, cando menos, para que na mocidade se corrixa a situación. Unha última intervención curta. Unha cosiña moi curta, porque facíades, tanto Iria como Neves, facía esa alusión, pois, que non todo ten que repartirse o ensino, eu estou totalmente de acordo. De feito, eu, vou non dicir a título persoal, creo que os valores non é algo que nos teñen que dar dende as ensinanzas, sí que é verdade que son unha parte importante, pero tamén hai que incidir na importancia que teñen as familias, sobre todo nesta perda de valores que estamos vivindo. Non somente hai unha perda económica, senón unha perda dos valores como é a familia, o respeto, que non somente teñen que recaer nos ensinos ou secundarios ou no bachillerato ou no que sexa, senón tamén na familia. Simplemente era puntualizar. Sérvenos a apreciación de Susana para entrar co último tema deste debate, que é unha lei que creou controversia, sobre todo entre o colectivo feminino. Quizáis non vai a ser unha lei, e de aí volvemos ao que nos levaba, o que leva o Observatorio da Mariña pola Igualdade a facer este debate. Quizáis é unha lei que o seu trámite parlamentar vai a pasar moitísimo máis desapercibido que a calquera outras, salvo que a oposición das dúas forzas que están opostas a esta lei sexa o suficientemente forte como para que chegue á rúa, pero estamos falando da lei de familia. A lei de familia mereceu un ditame sobre o anteproxecto que presentou o Goberno da Xunta de Galicia do Consello Económico e Social, é un órgano consultivo que entre as súas funcións ten a de ser consultado, vai a redundancia, sobre determinados temas. É obrigatorio que o Goberno da Xunta consulte sobre determinadas cuestións, unha delas era sobre esta lei de familia. Levos tan só un fragmento do ditame do Consello Económico e Social, vale tamén para vos, para enlazar un pouco o debate. Supoño que coñeceredes o ditame, é verdadeiramente duro. Comeza cunha primeira exposición, unha explicación do que é a lei, de como está distribuída en canto aos temas que aborda, e o seu segundo punto di o seguinte: o CES, o Consello Económico e Social de Galicia, entende que este anteproxecto de lei é regresivo, xa que leva implícitos graves recortes dos dereitos das mulleres, facendo retroceder moito tempo atrás os avances sociais, así como pola profunda carga ideolóxica que conleva, recuperando a retórica da familia heterosexual e a maternidade como rol social e vital das mulleres, o cal supón o control, a fin de contas, da súa vida sexual. E quizáis este punto máis controvertido do anteproxecto da lei de familia está á espera de iniciar a tramitación parlamentar. Aí supoño que o debate dará para moito máis do que pode dar aquí con estes 5 minutos que tendes. De novo comezamos a quenda, tócalle a Leticia 5 minutos e comentamos un pouquiño esta lei e logo tamén teredes vos a palabra. Bueno, despois do que dixo Suso sobre o ditame do Consello Social,
a verdade é que todos vos podedes facer unha idea se non lestes o ditame de como é esta lei de familia. A parte de ser regresiva, a mí me parece, como creo que xa dixen antes, que é unha lei do século XIX. Estamos falando continuamente, se nos repite na lei, protección, hai que protexer as mulleres, hai que protexer as familias. Pero as mulleres aínda somos entes dignos de protección, simplemente somos entes dignos de protección, porque teremos outras cousas que ofrecer á sociedade, non solamente non somos seres delicados e sensibles os que hai que protexer, somos seres activos que nos debemos mover en todos os campos do mundo, igual como home, non solamente fará falta protexer as mulleres. E ademais que creo que nesta lei de familia que pretende aprobar a Xunta, o rol da muller está claramente reflectido. A muller é unha nai de cría, a muller é a que ten que cuidar os dependentes. E eu penso que, en vez, hai moitas mulleres que poden optar por iso, e aí está a súa liberdade, pero deberían tamén plantexarse abrir garderías, escolas de 0 a 3 anos públicas para que as mulleres que non queiran atender os seus fillos ou non poden ou decidan optar por traballar, pois poden deixarlos ali. Debería haber máis asistencia social para que teña a seu cargo un dependente, poda levar a un centro de día público tamén, ou poda levar a donde o podan atender se unha muller non se decide facer cargo disto. Me parece que non ten... O que comentaba antes Susana de que estamos perdendo valores de que? Valores de que? Solo vale un modelo de familia, a familia heterosexual, según este proxecto. Non hai xa nesta sociedade a día de hoxe modelos de familia ampliamente que teñen unhos valores siquera mellores en moitos dos casos ou iguais que unha familia heterosexual. Me parece, a partir deses principios, me parece, eu non sei, pero hasta inconstitucional. Iria? A ver, bueno, dende o Bloque Nacionalista Galego posicionámonos completamente en contra deste anteproxecto de lei e coincidimos co dictame do Consello Económico e Social. Nos creemos que con esta lei o que se está facendo é, bueno, retrocedendo nos dereitos das mulleres e incidindo nunha idea que vimos falando ao longo tamén do debate, que está vinculada bueno, pues a sexualidade e aos dereitos que se ligan de aí, ¿no? Porque antes comentaba a representante do Partido Popular que había que ter dereito á maternidade. Todo dereito ten que levar para ellas as súas obrigas. Eu non considero que sexa unha obrigatoriedade a maternidade. Non considero que sexa unha lei natural que as mulleres teñamos que ser nais porque sí. Será se así o decidimos. Polo tanto, o que haberá será unha escolla, non unha obrigatoriedade nin unha imposición de que sexamos nais. Teremos, en todo caso, que ter o dereito a elixir si queremos ser nais, si queremos ter fillos e fillas, ou se non queremos ser nais, ou se queremos ser nais pero queremos adoptar as crianzas, ou o que for. Entón, eu creo que aí hai pois unha confusión do que se deben considerar valores obviamente adaptados aos tempos de hoxe, porque se pretenden recuperar outro tipo de valores que eu considero desfasados, retrógrados, e que aínda que esteamos a superar hoxe, aínda que esteamos poñendo todos os mecanismos para superalos hoxe, o que non pode ser é que por parte das institucións públicas e en concreto da Xunta de Galiza se volva outra vez a dar pasos atrás na dirección contraria. A min hai determinadas cuestións que me parecen escandalosas da literalidade da lei, pero bueno, por citar algunhas, non sei como se pode chegar a tal extremo de concebir a embarazada como unha unidade familiar, de equiparar os dereitos das crianzas nacidas coas concebidas, coaquelas, quero dicir, co acto da concepción. Como as mulleres xestantes poden, se así o desexan,
solicitar praza nunha gardería pública, e aparece aí recoñecido na propia lei, cando, bueno, pois, aínda non hai crianza nacida, cando aínda non hai pois unha persoa física para poder, para que comece a súa escolarización. Entón, eu hai determinadas cousas que me parecen aberracións, e digo que non son por casualidade, sino que o Partido Popular persigue que as mulleres volvamos outra vez a aquelas cuestións que vos mencionaba inicialmente, o rol tradicional, a non termos autonomía personal, a non termos autonomía económica e, polo tanto, a non ser cidadáns para poder desenvolver coa nosa vida o que queiramos e como queiramos. E vou a defender unha tese que seguro que é controvertida, cando menos pola persoa que me acompaña na mesa, pero é que eu creo firmemente de que dende a dereita é imposible facer políticas para as mulleres. Na teoría, na retórica, poderán defender a igualdade, pero na práctica o Partido Popular e a dereita é incapaz de facer política para as mulleres e políticas de igualdade. E aproba esta lei, vamos. Susana. Bueno, eu estive falando desta lei tan controvertida con a xente da miña clase, estou estudando un máster en xestión pública, e, bueno, había xente de Galiza Nova que milita, e, bueno, non foron tan abordantes, senón que sí que coincidían comigo e xente tamén das xuventudes socialistas, de que sí que é verdade que estamos ante unha pérdida de valores. Non creo que esta lei de familia sexa unha lei solamente para que as mulleres teñamos fillos. Eu creo que entra dentro da elección persoal. Eu, como boa liberal que son, vou a facer uso da miña liberdade individual e voume a posicionar en que estou a favor desta lei de familia. Sí que é verdade que as mulleres xestantes poden pedir praza no que son as garderías, sempre cando, digo eu, de feito, esta lei non se contrapón con outras leis estatais como poden ser a do aborto, en caso de que a muller libremente decida ter fillos. Eu son muller e libremente, pois, dentro duns anos quero ser nai. Iso non implica que sexa nin retrógrada, nin nada. Tampouco dende o meu partido político me poñen unha pistola encima da cabeza para dicirme ou es nai ou es nai. Non, simplemente creo que está dentro dunha propia elección. En canto de protexer, que decía a miña compañeira Leticia, eu creo que solamente son meras cosas que se poñen nunha lei. Tampouco hai que ser tan quisquillosos en todo. E fai nosa... Bueno, pois repetirá, pois nada, buscaremos sinónimos. Unha lei é de obrigado cumprimento unha vez que... Sí, pero quero dicir que, bueno, pois que se protexa, pois pareceme moi ben. E despois, en canto da familia heterosexual, bueno, tamén fan fincapé non somente a familia tradicional de pai, nai, senón aquelas mulleres que libremente decidan ter fillos pola súa propia conta. Por lo tanto, eu creo que estamos falando non somente dunha familia tradicional, porque a nivel sociolóxico o que é o termo de familia foi evolucionando, entón vémonos en familias monoparentais. Eu, sinceramente, creo que iso tamén se reflicte na lei, non pon en ningún caso que teñen que ser a familia tradicional sí ou sí. O Consello Económico e Social, perdoade que quizáis foi culpa miña por non introducir ben o tema, por non ampliar un pouco máis o obxecto do debate. O Consello Económico e Social pon énfase tamén na complexidade do termo familia, que ainda que recoñece que lingüísticamente non é erróneo, si conleva unha carga ideolóxica moi importante que se podería sustituir, e cito literalmente, por algunha outra de outro tipo, como por exemplo a palabra convivencia. Entón, o que eu vos pregunto, e tamén é unha pregunta que amplío a xente que nos acompaña, as mulleres e homens que hoxe nos acompañan, é o mellor termo, o termo familia, para unha lei que nos debe acompañar a todas e a todos? A ver, eu vou facer porque, bueno, o
que eu decía, non? A nivel sociolóxico, sí que é verdade, a nivel estructural, sí que é verdade que o termo familia antes tiña unhas connotacións totalmente de familia de pai, nai, fillos, incluso avós. Sí que é verdade que houve unha evolución no termo de familia e hoxe encontramos con familias no cal pois un home está con un home e decide pois adoptar un fillo, un home que decide pois ter pais por esposo. Hai matrimonios tamén. Bueno, sí, entre homes, digo, porque tedes aí un repelusco tamén coa palabra. Pois mira, non teño ningún repelús máis que nada porque teño unha prima que vaise casar este verán e eu son a madriña, con eso digo xo todo, o sea, que non teño ningún tipo de repelús. Vamos, que xa, vamos. Entón, pero decía eso, o matrimonio entre dous homes ou dúas mulleres que decidan adoptar, incluso unha muller que libremente colle e quere ser nai. Entón, eso, hoxe en día, o termo familia sí que na lei, no anteproxecto de lei, a espera do que pase no debate parlamentar, non se recollen, por exemplo, cuestións relativas ás adopcións. Non se recollen cosas. Segundo dita, o que a única información da que disponemos a xente, a sociedade, máis alá da que poidades dispoñer vos como membros como integrantes dunha formación política que podedes ter acceso quizáis a ese anteproxecto, nos non, e o que temos é o ditame do Consello e indica de maneira reiterada durante varios capítulos que non se fala en ningún caso dunha familia de adopción, algo que non se propoñen medidas para que unha parella poda adoptar, sexa unha parella heterosexual ou unha parella homosexual. De todas maneiras, eu que facía fincapé era eso, que en termos familia, ainda que sí que é verdade, tratábase da familia tradicional que hoxe en día encontrámonos con moitos tipos de familia e que todos seguen sendo igual de válidos. E crees, perdón que me dixas directamente, crees que vai a ser incorporado no debate parlamentar ese termo amplo de familia? Eu creo que considerades, e a fago extensiva tamén a vos, pode ser incorporado? De feito, é que cando quero recordar palabras de Beatriz Mato e incluso do presidente da Xunta de Galicia que facía ese fincapé non solamente da familia tradicional, senón de mulleres que deciden por conta propia ser nais, non? Eu creo que sí que sería interesante porque é un cambio na sociedade e eu creo que sí que teria que ser de interese, pero vamos, digo dende a miña perspectiva. Como que irades legislaría? Sí, eu teño aquí algo que tamén digo o Consello Económico e Social, nos dice: a excusa de proteger a familia, o que realmente se agocha dentro do contido do anteproxecto de lei é conseguir desde os poderes públicos que as mulleres non exercen o seu dereito a decidir libre e informadamente sobre a súa maternidade, reforzando desde a administración pública, terán unha opinión cualificada, senón non estarían un consello. Non deixan de ser opinións, é que non teñen por que ser sí, me parece moi ben, pero son lecturas que se fan de leis e de anteproxectos, son leis, simplemente son... Pero hai outras leis que non dixeran o mesmo. Sigo, desde a administración pública, reforzando desde a administración pública e con rango de lei, que non nos olvidemos que aquí a opinión preponderante vai a ser a da lei, os discursos que cimentan o patriarcado. Este anteproxecto de lei só se fija no aspecto biolóxico da muller. Se unha muller, ainda que se quede embarazada e non teña un marido e vai a ter ese fillo, eso é unha familia. E se unha muller está casada e é un matrimonio e teña un fillo, aí esa familia é a que se está protexendo. E me pregunto outra vez, non hai máis modelos de familia? Para onde vamos? Cantos pasillos demos para atrás con esta lei que vai ser lei e vai ser de obrigado cumprimento? Si vai a ser obrigado que todas as mulleres teñan que ter un fillo, non? Eso é dentro de se unha muller quere ser nai. A definición da familia que fai a Xunta de Galicia nunha lei... Pero antes non se recollía que unha familia fose tamén unha nai que decide libremente é só ter un fillo, e agora está Pero non se está recollendo ni tal... Estáse recollendo, sí. Valora. Eu, en todo caso, a min hai determinadas cousas que non me parecen casualidade.
non me parece casualidade que Galiza sexa un dos territorios do Estado español que non está poñendo medidas efectivas en práctica para que se aplique, por exemplo, a lei que recoñece a interrupción voluntaria do embarazo que se vende a aprobar recentemente. A mí non me parece casualidade por parte do Partido Popular que non poña dende a Xunta de Galiza os mecanismos que hai que poñer para que as mozas saiban dos seus dereitos, saiban de que poden, se non desexan ter un fillo ou filla, que poden interrumpir voluntariamente o seu embarazo e saiban que se queren ter ese cativo ou cativa que van a ter unha cobertura por parte das administracións públicas. Porque o que non di o Partido Popular é que na lei se recolle, efectivamente, que se protexe a familia que eles consideran que se protexe a estas crianzas incluso antes de seren nadas, pero despois vemos que a súa protección da familia pasa porque haxa recortes en garderías, que haxa recortes en servizos públicos, que haxa recortes en servizos sociais. Entón, en que quedamos? Claro, en que quedamos? Porque para que poida haber corresponsabilidade, para que as mulleres poidamos decidir non quedarnos na casa se temos un traballo e decidimos seren nais, pois a ver que facemos se non hai esa cobertura por parte da Xunta de Galiza. Se todo o que estamos falando son recortes por parte da Xunta de Galiza, entón, mesmo na vosa propia filosofía, non estades procurando que mesmo aquelas mulleres que deciden seren nais, mesmo aquelas persoas que deciden ter fillos, pois teñan recursos para poder ter unha cobertura para que non queden outra vez relegadas nun ámbito familiar. Entón, a mí paréceme, como sempre, que o Partido Popular volve outra vez a aplicar a súa moralina e volve, ademais, a aplicar unha moralina falsa e hipócrita. Porque aquí xa escoitamos, e non é agora, escoitamos que non hai ningún tipo de problema cos outros tipos de familia, cos matrimonios, por exemplo, homosexuais, que non hai ningún tipo de problema con que unha rapaza aborte se quere e non hai ningún tipo de problema. Pero que despois, cal é a posición do Partido Popular? Presenta recurso de inconstitucionalidade ante esa lei, nos chanta a lei de familia, claro, o que individualmente ti defendes aquí, incluso dicindo que tes a nivel personal unha boda e non sei cuántas cousas máis, despois o teu propio partido non predica co exemplo. Como que non? Non predica co exemplo. O 2004 Mariano Rajoy levou dentro do seu programa electoral o dos matrimonios homosexuais. Por favor, se o PP non recoñece que poida existir... Pero era por a palabra simplemente matrimonio, no cal, sinceramente... Bueno, pero que dicir, que sí que se reflexía, o que era así un momentiño, o que se reflexía simplemente da xuntanza de dous homens ou dúas mulleres. Por que? Pola carga ideolóxica que teñen determinados conceptos a día de hoxe. Entón, o mesmo que hai carga ideolóxica na palabra matrimonio, tamén hai carga ideolóxica na palabra familia. E ese informe advirte diso. Entón, que vos quede claro que, cando menos, nós imos a plantar cara a esta lei. E en Galiza Nova, tamén cho digo, non hai dúbidas. A nosa posición está aquí, levámola facendo pública desde hai bastante tempo. No noso voceiro, dicindo que o anteproxecto de lei da familia do PP é un novo retroceso nos dereitos das mulleres galegas. Entón, se queredes seguir por esa liña, despois non veñades como defensores supremos da igualdade, porque se vos enche a boca falando de igualdade, e eu sigo dicindo, con estas medidas prácticas non avanzamos en igualdade. O que estades seguindo a facer é que non superemos os roles que teñen asignado as mulleres desde hai moitísimo tempo e que estamos intentando que se superen dunha vez. Pero os roles do feito de ser nai é algo que é unha elección persoal. É dicir, que dentro duns anos podo ser nai e o mellor non querer ser. Pero nadie dice que non, pero nunha lei de familia que está contemplando únicamente a muller no seu aspecto biolóxico para que poida ter un neno
pero xa desde antes de, xa como dicía Emilia, xa desde antes de, nin tan siquiera de que nazca, pero de que estamos falando? Estamos imaginando, eu tamén voto Euromillón cada venres, pero non quere dicir que me vai a tocar, non o vou protexer, eso, con que é unha hipótese, non podemos protexer con rango de lei, ademais, a mí me parece unha cousa moi curiosa. Sácase unha lei de interrupción voluntaria do embarazo, e despois, como o Partido Popular, pois xa sabemos que non está moita pola labor desta lei, pois sacan unha lei de familia, contraria á lei de interrupción voluntaria do embarazo. En que está contrario? Di que a todas as mulleres que non aborten van a ser, non sei, crucificadas? A mí pareceme que o debate parlamentario sobre que unha muller pudera decidir libremente... Protección do fillo concebido. Eso é porque unha muller que decide libremente ter ese fillo que poida ter unha serie de... Unha muller pode decidir libremente a partir dos 16 anos se quere seguir co seu embarazo ou non, e sobre todo as medidas asistenciais e informadoras que se lle teñen que aplicar a esa muller. E ademais, todos sabemos que unha muller se pode casar aos 14 anos pola Iglesia, unha muller se pode casar aos 14 anos. O Partido Popular non dixo nada deso. Eu non sei se unha rapaza de 14 anos está perfectamente preparada para tomar a decisión de casarse, seguramente de ter fillos. Dixo algo deso o Partido Popular. Dixo que isto era unha aberración, como unha persona de 14 anos non se lle podía deixar ter fillos ou non ter fillos. Disto non se dixo nada. Entonces non vamos a falar aquí de que é que sempre é o mismo. Se saca unha lei porque todos sabemos como estaba o aborto regulado hasta estes anos, que había unhas lagunas terribles no Código Penal. Por lo menos, se hai unha lei que regula mínimamente que as mulleres teñan unha mínima asistencia, teñan unha mínima liberdade a hora de decidir o que van facer co seu corpo, porque ao final é o seu corpo, porque estamos falando de hipótesis, se o neno nacerá. E ao momento saca unha lei de familia ao Partido Popular que nos dice que desde un principio a mãe e o fillo son familia, pero a mãe como portadora dese neno. Entonces, de que estamos falando aquí? Estamos falando de que eu de verdad non sei a que me pego. Pois de biología, obviamente. Claro, do aspecto biolóxico da muller, pero eso non impide que unha muller non solamente sexa a nivel biolóxico a portadora dun fillo que vai a ter, senón simplemente fai fincapé tamén en que unha muller libremente que quera ser nai é protexer a esa muller que quer ser nai. Pero quen dice que non? É que entón non sei que estamos a falar, entón simplemente que ti o mellor decides facer non ter fillos, e unha muller que decide ter fillos, por que non vamos a facer fincapé no importante que é, por exemplo, a familia, e dende o meu punto de vista? E despois de que teñas fillos, as garderías, a seguridade social, as medidas de protección, como pode unha muller acceder ca desigualdade salarial que hai, como pode unha muller acceder ao traballo? Pois doitando todas para a igualdade, e que non haxe partidismos dentro deste ámbito, porque salarial do 25% pode acceder unha muller en igualdade de condicións que un home a un traballo para poder dedicarse aos seus fillos se non se garantiza a gratuidade da universalización do ensino dos 0 a 3 anos? Como pode ser que unha muller, que sabedes, sobre todo que aquí en Galicia son as mulleres as que atenden os dependentes, como non poden ter esas mulleres unhas asistencias sociais? Estánse dando, desde a Xunta de Galicia, se está dando unha mínima axuda para que as mulleres, despois de ser nais, teñan outra opción para traballar, ou simplemente se lle protexe desde que conciben esos fillos hasta que os paren para que despois sean eles que nos crían? E quen vai a criar? Pero hai que hai mecanismos, o único... perdón. Para rematar con esta cuestión que estabades tratando e darlle a palabra ás tres persoas que a pediron, o parecer, o anteproxecto onde regula as cuestións das que estabades comentando, e no artigo 31, ámbitos de actuación, o seu primeiro apartado, de novo, o ditame aconsella suprimir as referencias á concienciación social da importancia da maternidade e da protección do dereito á vida e información. Iso é o que di o ditame en referencia ao artigo 31 desta lei. E agora sí que lle damos a palabra xa
Simplemente era puntualizar un momento, xa se pasou o debate, pero era sobre o concepto de familia que me chama a atención, alegrome moitísimo, además que desde a xente nova do Partido Popular se vexa tan abertamente a familia, pero que cando houve tantos problemas coa famosa educación para a cidadanía, precisamente o Partido Popular, un dos problemas que poñía gravísimos é que nesa asignatura se lles explicaba aos rapaces que había moitos tipos de familia. Parece ser que solo se podía explicar un tipo de familia. Entonces, de verdad que me alegro que a xente nova o vexa tan abertamente. Creo que non é a línea que sigo o partido de todas maneiras. Sí, non, pero de todas formas estamos vendo nesta lei de que sí que recollen outro tipo de familias e, por lo tanto, por que... Adopción non. Pero, vamos a ver, pero por que temos que pensar en que non hai unha evolución? É dicir, vémonos no Partido Popular en que a xente segue a creernos que vimos, como antes apuntaba o compañeiro, do franquismo, de non sei que. Non, é dicir, todo ten que haber unha evolución e que me parece moi forte. Sí que é verdade que nesa puntualización o mellor se fixo fincapé no que é a familia como pai, nai, fillos, pero agora estamos a ver que se está recollendo todo tipo de familia e, por lo tanto, a sociedade ten que avanzar. E dende novas xeracións tamén contemplamos ese tipo de familias e vamos un pouco máis alá. Simplemente era eso, pero gracias. No, eu xa digo que me alegro de que si se está dando esa evolución, como ti dices, ben vida sexa, pero a verdade é que na realidade non a vemos. Na realidade non se está vendo esa evolución. Ti falas de cuestións personales, túas, como dicía Iria antes, me parece moi ben, me parece fabuloso que a xente non lo vexa así, pero a realidade é que nos programas do Partido Popular, nas actuacións diarias do Partido Popular, non estamos vendo ese recoñecemento dos distintos tipos de familias, sino que máis ben o que vemos é unha orientación hacia esa familia patriarcal e toda esta historia. De todas maneiras, pues... Tiñamos outra palabra pedida por aquí e despois outra al ao fondo e rematamos con Neves. Y un par de matizaciones o de cuestiones, o sea, quiero decir que tampoco, quiero decir que puede ser un debate inmenso, pero quiero decir que yo lo que creo que es que hay que poner las cosas negro sobre blanco, porque si no al final nos liamos. Primero, el que fue ministro de Gobernación con Franco es el actual presidente honorífico del Partido Popular de Galicia. Quiero decir que hay una continuidad clara, pero bueno, ese es el caso... Voy a romper con el pasado. No, pero déjame acabar, que tú has hablado. Entonces es el caso más palmario, pero quiero decir que la lista puede ser innumerable y en varias horas no acabaríamos de representantes públicos del Partido Popular que tienen una tradición franquista que jamás han renunciado a ella, a pesar de que piden a otros que renuncien a otras. Lo cual, la traslación de lo que fue el franquismo a lo que es el Partido Popular hoy es más que clara. No solo ya en los personajes, sino lo que es todavía peor, en las ideas y en la incidencia que intenta hacer sobre la sociedad. Y en esto traigo a colación lo que estábamos hablando. Yo no voy a ser tan benévolo como mi antecesor hablando, que me parece que lo ha planteado exquisitamente bien y muy bien, sino creo que a veces, bueno, yo las pocas charlas en las que accede el Partido Popular a venir, yo no sé si os manda a los pies de los caballos, o no sabéis a qué venís, o os habéis equivocado de partido, o no sé, porque mira, todas, o sea, un montón de situaciones que han salido aquí, las has criticado, pero es que da la casualidad que el PP, tu partido, o sea, los responsables de tu partido han levantado los dedos para que vayan en contra de eso. ¿Me entiendes lo que quiero decir? O sea, es que son situaciones muy graves y yo creo, yo te invito a reflexionar, por eso te digo que yo no voy a ser tan benévolo como el anterior, que me parece que lo ha planteado, te invito a reflexionar lo que implica eso. O sea, hay dos posibilidades, o no te enteras o nos estás engañando. ¿Me entiendes? Cualquiera de las dos cosas me parecen graves, eso por un lado. Y segundo, ya en cuanto al tema de lo de la familia, pues me parece que es eso, la pérdida de valores palmaria, que ya el PP se atreve a plasmarlo en una ley con los agravantes que tiene, o sea, que quiere encima trasladárselo al resto de la gente. O sea, a mí el PP o los miembros del PP, si se ponen un ciricio, si se fustigan o lo que quieran, me parece que tienen todo el derecho del mundo, pero con mi libertad y la de mi sociedad, la de la mitad de esta sociedad,
no la pueden ni tocar, porque yo voy a estar en medio, o sea, y lo digo claro, y parecen palabras duras, pero es que tiene que ser así, porque esto hay que defenderlo. Luego no se puede, bueno, es mi opinión, y vuelvo a decir que respeto mucho como lo han planteado antes, y me parece que ha sido muy diplomático, esto no se puede tolerar. O sea, la familia, o sea, una de las familias que se menciona ahí, o dos tipos, pero quedan muchas al margen. Están las familias homosexuales, o sea, hay un montón, y si ya vamos al aborto, es lo más de lo más. Entonces, es así, esto hay que defenderlo. Y vuelvo a decir, es la lacra que tenemos de una derecha venida de 40 años de dictadura que se intenta envalentonar en ciertos feudos. Y eso hay que pararlo, que los países que funcionan a nivel mundial, aunque no son santos de mi devoción, este debate lo tienen superado hace siglos. O sea, hace siglos. Esto es implanteable en Inglaterra, es implanteable en Dinamarca, es implanteable en Suecia, países que están a años luz de lo que significa y de lo que plantea eso. Entonces, bueno, yo simplemente esa intervención. Acumulamos y despois, se queredes, ajustamos por alusións. O compañeiro ao final. Yo quería hacer hincapié en el tema que mencionasteis antes de las guarderías. Por ejemplo, en el concello que yo comparte, que es el concello de Ames, la Xunta de Galicia tiene planificada una guardería desde el año 2006 y lleva esperando por una parcela que le tiene que conceder el Partido Socialista desde aquella. Y seguimos esperando. Y son 26 niños, creo, los que se van a tener que enviar a Santiago porque el Partido Socialista de Ames es incapaz de proponer una parcela a la Xunta de Galicia para la construcción de una nueva guardería. Entonces no sé a qué vienen los comentarios. No digas que no, porque es así. No, pues así. Vale. No, porque non é Entonces así, me pero... refiero que no sé qué viene eso de... Entón, recoñezo que parece que ten que ser un marrón, xa que dixetes que era unha pena, que desapareceran os centroqueute, que desaparecen moitas cousas. Pero vou a contestarlo. Defender eso é un marrón se realmente creías o que decías antes sobre a muller. Pero bueno, forma parte tamén... Forma parte tamén un pouco mellor do teu xogo político. E a mí me parece moi grave o que dixeches que era que había que regular o dereito da muller que quere ser nai. Non, non dicen iso. Pois facedo unha lei para regular o dereito da muller que quere traballar, por favor. Eu, por exemplo... Espera, teño que rematar. Eu sou muller e podo ser nai ou non ser, ou querer serlo ou non serlo. E iso non esgota o meu panorama vital. Por iso digo, queredes protexer a muller, protexer a muller traballadora. Que é máis importante hoxe en día? Porque ao mellor se non traballa non pode ser nai, desgraciadamente, tal como está o panorama. Entón, por favor, facedes unha lei que regule o dereito da muller a traballar e a ser traballadora. E depois, evidentemente, o concepto de lei de familia sí que ten connotacións políticas, porque sabemos o concepto que ten o Partido Popular da familia e que ven de Madrid directamente extrapolado e ten unha connotación política moi clara, unha determinada familia, e se non esa familia, o resto é inconstitucional, ou polo menos apela á inconstitucionalidade, do aborto, da lei de matrimonios homosexuais. E polo que dicía, falando de guarderías, como dixo antes o compañero que falou, se agora unha muller xestante embarazada pode solicitar plaza nunha guardería, e debos preparando a facer guarderías, porque aquí en Burela temos unha guardería de 120 plazas, penso que é a máis grande de toda Galicia, e temos nas últimas 3 convocatorias de admisión de plazas a 30 e tantos nenos e nenas esperando. Se encima se van a poder matricular as embarazadas e de construir. Pero que curiosamente este edificio, que é aquí, está todo abandonado, e levamos desde o Concello 3 anos reclamando que a Xunta de Galicia faga aquí unha guardería para eses 30 e tantos rapaces e de momento non temos resposta. Ahora sí, no Concello do lado do Alfoz, que teñen dereito a ter unha escola infantil, van construir unha. Pois curiosamente os nenos que van á guardería do Concello do lado de Ferreira, cando abran a de Alfoz, van ir para Alfoz, porque son a maioría de Alfoz. Co cal a de Ferreira van ter que pechala. Ahora, iso sí, o alcalde de Alfoz prometeu a guardería e van a ter. Despois pecharán a de Ferreira.
porque non hai nenos para tanto. E aquí, en cambio, temos a 30 e tantos esperando. Entón, esa lei de familia ten que contar con ese segundo paso. A muller pode escoller ser mãe, pero depois queda tirada. Entón, regulade primeiro, como digo, ese dereito que temos tamén a ser traballadoras. Susana, por Bueno, en tanto a que decías que no me entero de nada, etcétera, etcétera, yo creo que en algún momento de mi discurso dije que yo era una persona liberal y que hacía uso de esa libertad. Nuevas Generaciones pues, pertenece al Partido Popular, pero nosotros tenemos un ideario que no se contrapone para nada a lo que dice el partido, pero tenemos el derecho de nosotros también decir lo que pensamos, aunque a veces pues, no sea diferente, pero tenemos una óptica de vista pues, distinta. Entonces, una vez dicho eso, yo creo que no hay ningún problema en que yo como mujer pueda decidir ser madre, como otras mujeres pues no quieran ser madre. Simplemente incidía en eso. En cuanto a lo de los centros Querot y todas esas cosas, pues desde Nuevas Generaciones, por supuesto que hacemos hincapié en la educación para que las niñas que no quieran quedarse embarazadas no lo hagan, para en caso de que sufran algún tipo de maltrato físico, psicológico, sepan a dónde acudir. Esas son labores que se hacen y yo creo que tampoco está tan mal. Ni tampoco el partido nos dice eso no lo podéis hacer porque hemos quitado los centros Querot y no queremos que las niñas no tengan a dónde acudir. Eso para empezar. Entonces, nosotros sí que es verdad que hacemos ese tipo de labores y en nuestro ideario una de las cosas es defender la libertad de las chicas, de las mujeres en este caso, que por razones que quieran, pues quieran tener su hijo, que tengan las posibilidades de llevarlo adelante. En cuanto a la idea de familia, hombre, pues tanto como abogo por la libertad individual de elección, yo abogo por mi libertad de elegir libremente que quiero tener una familia tradicional, porque es lo que yo pienso, y tener a mi hijo y luchar, y lo digo, luchar porque yo pueda tener a mi hijo y no tenga que renunciar a mis labores como profesional. De hecho, en esta ley creo recordar también en que se iban a buscar ciertas medidas para pues, reducir los horarios de trabajo o incluso buscar la fórmula de poder trabajar pues uno en su casa o lo que sea y compaginarlo con la labor de madre. Y por lo tanto yo creo que desde Nuevas Generaciones, y además lo digo así claramente, queremos luchar por eso. Es decir, no solamente porque una mujer, independientemente de lo que digan los roles establecidos, quiera ser madre y quiera ser madre sola, y por qué no poder seguir trabajando y teniendo pues, una vida laboral estable. Y bueno, no sé si me he olvidado de muchas cosas, pero bueno. Iria, alguna cuestión? Sí, a ver, enlazando un pouco o que estábamos falando antes, esta lei non nace da nada, non nace por casualidade e obviamente ten unhas consideracións moi fastidiadas no momento político no que nace, porque intenta ser un freo para que as mulleres non avancemos máis. En concreto, tamén, bueno, pois gustaríame facer alusión a unha cuestión que se comentou ao longo do debate que está vinculada, bueno, a que se unha muller quere ser nai, que o sexa. Pero claro, que cobertura hai despois para esa muller mesmo que quere ser nai? Porque non hai cobertura. Podemos falar de como eliminastes servizos de canguraxe, por exemplo, de como se eliminaron, por exemplo, determinadas cuestións que había postas en marcha de cara á información juvenil, o tema dos Querot, pero puntos para mulleres. Podemos falar, por exemplo, de axudas a mulleres traballadoras, en concreto, a mulleres mariscadoras. Podemos falar aquí largo e tendido da vosa concepción sobre a igualdade. Agora sí, estades moi preocupados pola familia, pero despois a esa muller que decide ser nai non lle dades cobertura ninguna a nivel social de ningún tipo, porque todo o que había o eliminastes e o que non o recortastes.
Despois, hai outra cuestión que a mí me gustaría poñer xa para rematar sobre a mesa, e é que nun momento de crise económica a vos veuvos ao pelo esta crise económica para emprender todo este tipo de cuestións. Eu non sei se aquí hai moitas persoas que len, por exemplo, Mujer de Hoy, non? Revistas que veñen cos medios de comunicación, que supostamente son para mujeres e están hechas para que las mujeres tengamos nuestra parcela en los medios de comunicación, non no xornal. O xornal é para outras cousas, pero sí nos seus suplementos e complementos. Entón, seguro que veredes mulleres altas executivas que abandonan o seu posto de traballo para seren nais. Seguro, por elección personal, voluntariamente abandonan ese posto de traballo para seren nais. Como un exemplo para o resto das mulleres, aquelas mulleres, mesmo que non teñen emprego, aquelas mulleres que traballan nun súper non sei cuántas horas cobrando unha miseria, para todas esas mulleres se lle pon de exemplo a Mujer de Hoy ese tipo de cousas. Despois temos o seguinte paso do discurso, non chega só co que nos lanzan desde os medios de comunicación. Temos determinadas persoas, determinados homes que nos din que queredes máis, non? Que vos falta, porque xa avanzastes, bueno, muchísimo, non? Que máis queredes? Que máis queredes se xa avanzastes moito? E agora chega o Partido Popular cos proxectos de lei, non? E xa co colofón, co corolario a toda esta situación, dándolle cobertura legal a eses retrocesos aos que estamos asistindo a día de hoxe. Eu, sin que che pareza mal, vou a seguir a defender a miña tese, e é que o Partido Popular, a dereita, non pode facer políticas de igualdade, non pode asumir avanzos nos dereitos das mulleres, porque non asume que as mulleres, sin ningún tipo de influencia religiosa, política e externa de ningún tipo, poidan tomar as súas decisións propias, porque o que hai que regular é dereitos, como o dereito a interrumpir voluntariamente o embarazo para que aquela persoa que o queira interrumpir como que non o poida facer, pero que non se pode é protexer e dar cobertura a dereitos que instalan a maternidade, porque iso ten consecuencias para inutilizar ou invalidar legalmente outros dereitos que van na liña de que as mulleres poidamos decidir e poidamos facer co noso corpo ou coa nosa vida o que nos pareza. Eu seguirei defendendo a miña tese porque a día de hoxe ainda non destes mostras do contrario e obviamente seguirémonos a poñer a esta lei todo o que faga falta e agardemos que escoitedes, porque presumides de escoitar moito e en concreto o señor Feijóo presume de escoitar moito, pero eu non o vexo escoitar a ninguén, ni en concreto o Consello Económico e Social, e esperemos que non apliquedes o rodillo da maioría absoluta, porque sería unha mágoa, sobre todo non para o Bloque Nacionalista Galego, para as mulleres que se van a ver afectadas por esta lei. Último turno xa, con Leticia rematamos e ponemos fin ao debate. Comparto completamente o que estaba dicindo Iria, pero o señor Feijóo igual dice que escoita, pero despois fai, todos sabemos, o que lle dá a gana. Susana, ti decías, tú únicamente para defender esta lei de familia ti te centraches e dai non te demos a cabo de que tú quieres ser madre por tu experiencia personal e esta lei de familia é moi buena. Non sei, algún argumento máis. Que non has escuchado como non, foi o que comprendín, pero eu son unha persona progresista, tamén quero ser nai, ou non, pero unha vez que eu son un nai, que ten pensado o señor Feijóo para esas nais? Que ten pensado? Ten pensado en garderías infantís? Ten pensado en comedores infantís? Hai comedores infantís, hai moitos. Ou se suprimiron moitos. E hai programas como Bos Días Cole, suprimironse moitos. Veñen debido á carta de algo. Me parece que se suprimiron moitos. Me parece que son os concellos os que teñen que estar asumindo competencias propias, porque o señor Feijóo nos dice día tras día, es que yo non tengo competencias. Vai de turné por todo Madrid, es que yo non tengo competencias. Cando Touriño estaba aquí e subía o paro era culpa de Touriño. Agora que está o señor Feijóo, o paro é a culpa de Zapatero.
Perdone, as competencias do emprego están transferidas ao presidente da Xunta e o desemprego de Galicia é a culpa do presidente da Xunta. Claro que sí, que es que encontramos. Ai, bueno, claro, pois eu teño escoitado dicir... Pero ha bajado ahora el paro. Pero claro, es decir, el discurso que hacéis que me parece muy bien, es decir, que me parece muy lícito. La culpa siempre es, en este caso es de Feijóo, la culpa de que en España haya... Sabes que as competencias activas, sabes que as competencias Podríamos, poderíamos estar falando do paro, especialmente do paro que incide as mulleres, pero teríamos moito máis traballo por diante, precisaríamos moito máis tempo por diante. Moitas gracias. Só quería falar, estaba falando de comedores infantís e de garderías que aquel rapaz que agora está ao fondo, que antes estaba aquí, que me decía que no Concello de Ames hai non sei que problema de cesión do Concello á Xunta ou da Xunta ao Concello. O alcalde de Ames creo, se non me equivoco, porque xa se non vou a quedar fatal, é o presidente da Federación Galega de Municipios e Provincias. Creo que ten unha rede de comedores infantís postas en marcha polo Concello que dan de comer, se non me equivoco, creo que eran a 97 nenos e nenas todas as mañás. Creo que está posto polo Concello e, ademais, é un obradoiro de emprego para todos os residentes en Ames magnífico, magnífico. Por un lado temos asistidos aos nenos e por outro lado temos asistidos a esa xente que estaba en paro e gracias a eses comedores infantis desde o Concello pudo atopar un traballo. Pero non sei. Non chega, home, algo terá que facer a Xunta tamén, senón para que queremos. Claro, pero a Xunta quere facer, pero... A Xunta quere facer, por non parece. Non, quere facer, no, a Xunta quere facer, pero se o PSOE non pasa a parcela, a Xunta non pode... Outra parcela terá, outra parcela terá, non será problema de parcela. Ai, non, Pois é problema de parcelas desde o ano 2006. Pois teremos que ir a Ames para falar tamén do tema das garderías, que seguro que en Ames agradecerían un debate tamén, segurísimo. Ou cando menos iso agardo que estivesen dispostos a debater as tres formacións que se presentan ali. Moitísimas gracias, Leticia, Iria, Susana, graciñas por estares aquí esta mañá, no meu nome e sobre todo no nome da xente do Observatorio da Mariña pola Igualdade. A partir do que vos dixestes aquí, o Observatorio, eras vos lo comentarán, agora fará un traballo de recopilación, de sacar unhas conclusións do que se fixo. Eu, pola miña banda, creo que era preciso un debate sobre igualdade, creo que fan falla moitísimos máis, hai medios de comunicación que van a organizar aquí na comarca debates de materia de política xeral, política municipal a nivel xeral. Dubido moito, e desculpade se son pesimista, dubido moito que o tema da igualdade saia, non vai sair nin en Ribadeo, nin en Barreiros, nin posiblemente aquí en Burela igual teñen sorte porque teñen unha das 11 mulleres que hai candidatas, en Mondoñedo pode que saia tamén, en Viveiro non hai mulleres tampouco sairá, pero posiblemente as outras dúas persoas que debaten con Neves neste caso non lles interese moito a igualdade porque interesará máis a infraestructura que vai ao porto ou que vai ao polígono industrial, non? Era preciso este debate do Observatorio, son precisos moitos máis e era precisa tamén a vosa presenza e agardamos que nos aprendesemos algo, pero vos tamén un chisquiño do que se falou aquí. Agora, lle deixo a palabra a Ana en nome do Observatorio da Mariña pola Igualdade. Bueno, eu, como dixuso, en nome do Observatorio, agradecer a todos os que nos acompañades esta mañá, agradecer a Susana e a Leticia como representantes das organizacións xuvenis dos partidos que compartirades este tempo con nós. E nada, simplemente dicir que dentro do Observatorio imos a seguir facendo debates deste estilo porque nos parece que a igualdade ten que estar aí, ten que estar encima da mesa o tema e ten que estar incluído nas axendas políticas, non? E, bueno, que o debate daría para moitísimo máis, ao final nos estendimos máis do pensado e poderíamos seguir, non? Co cal, vos invito a que nas próximas actividades que fagamos, que seguiremos nesta línea, que nos acompañedes, moitas gracias por estar aquí hoxe. E tamén decirvos que imos a intentar facer unhas conclusións de todo o que se falou aquí hoxe, serán colgadas na página web do Observatorio, tamén a través do Facebook, que se difundirá todo o que se estivo falando aquí hoxe. Gracias por acompañarnos.